Buenas noches, amigas, amigos. Me acabo de dar cuenta que no se escuchaba la música al principio. No pasa nada, no pasa nada. Empezamos mal, pero no peor que el Celta esta temporada, porque si bien veníamos hablando en los últimos programas que pocas cosas cambiaban, con ese 1-1 y otro 1-1 y otro 1-1, bueno, pues ha acabado finalmente llegando ese ansiado cambio de una forma que lógicamente no nos gusta a ninguno. 2-1. Ha perdido el Celta en el Martínez Valero. Es cierto que ante un rival que yo creo que le viene poniendo las cosas difíciles a varios equipos de la liga, que simplemente el hecho de mirar la clasificación creo que nos puede dar alguna pista de lo que viene siendo este Elche de Der Sarabia en su regreso a Primera División, pero que de nuevo nos ha dejado seguramente un Celta atípico, atípico, apático incluso podríamos decir, pero muy lejos de lo que estamos acostumbrados de Claudio Giraldez. Hablaba seguramente el propio Claudio de lo que viene siendo esta semana, no sé si fatídica, pero bastante negativa, bastante negativa. En primer lugar, esa derrota en campo del Stuttgart y ahora en campo del Elche, pues seguramente creo que con unas sensaciones bastante malas. Bastante malas, creo que es la realidad lo que tenemos que hablar. No sé si para hablar de preocupación, las cosas como son, no sé si tenemos que empezar a alarmarnos, no sé si es muy pronto, si todavía falta por llegar a su máximo estado de forma física y mental algún futbolista que llegó este verano para ser diferencial. Pero si algo nos podemos agarrar, no es al Celta sin balón, que creo que es lo más preocupante, sino a las áreas en ambos lados. En ambos lados. Hacía tiempo seguramente que el Celta no tenía un delantero centro como Borja Iglesias está mostrando un nivel bueno, pues prácticamente excelso en este arranque de temporada. Creo que es una de las grandes notas positivas, pero sin duda y para mí la mayor de las alegrías que me deja este triste partido del Celta frente al Elche es que vuelve años después, si todo sigue como parece, a tener un portero de garantías. Creo que puede acabar perfectamente la temporada y que el Celta vuelva a salir en los debates de los mejores porteros de la liga. ¿Qué pasaría si el Sevilla de turno tuviera a Jon Radu? ¿O qué pasaría si, bueno, lo que se comenta temporada tras temporada? Creo que de verdad tenemos motivos para ilusionarnos con esa portería. Creo que el rumano, más allá del penalti que le para Rafa Mir, pues sumado al día del Stuttgart, ha hecho una semana como yo no recuerdo en el Celta desde el mejor Sergio Álvarez. No sé, nos tenemos que remontar muy atrás. Y a partir de ahí, pues bueno, veremos si el tiempo sigue demostrando que John Radu no es flor de un día, no es flor de una semana, sino que es portero, si Dios quiere, para años para el Celta. Empezaremos en breve la tertulia, ¿no? Digo yo, empezamos ya a las 10:30. Vengo corriendo a trabajar, sin afeitar. Pero no pasa nada, no pasa nada. Aquí estamos de nuevo, con toda esta gente de bien y de mal. Y digo yo, antes de nada, tenemos que hablar, es un tema de debate recurrente de todas las semanas. Pero amigos, esto es otra cosa ya, incluso. Vosotros diréis, ¿el qué, Pablo? ¿El qué? Pues el qué, estamos hablando de... A ver que me salen aquí unos anuncios y unas historias que no nos interesan lo más mínimo. Pero ni lo más mínimo. Alineación del Celta en el Martínez Valero. ¿Qué pone aquí? ¿Qué pone aquí? Cuidado. Primer detalle de la noche. Rememoramos ese 11. John Urrado en portería. Marcos Alonso, Carlos Domínguez y Joel Lago en el eje de la zaga. Por un lado Óscar Mingueza y por el otro... ¿Qué podemos hablar? Hugo Álvarez. 4-3-3, 4-4-2. 5-3-2. Centro del campo, Ilais Moriba, un poco más adelantado que Hugo Sotelo y Miguel Román, y arriba Brian Zaragoza y Borja Iglesias. Vamos a ir a una estadística muy interesante que tiene aquí el señor Sofascore, que es posición media de los futbolistas a lo largo del partido. Yo Radu, lógicamente, ahí metido enclaustrado en la puerta. Marcos Alonso, Joel Lago, y tenemos aquí a Óscar Mingueza ya más adelantado.
perdón, Carlos Domínguez, Joel Lago. Y ya nos vamos al centro del campo con, atención, Miguel Román, Hugo Sotelo, y aquí aparece Ilais por delante de Hugo Álvarez. O sea, una posición de Ilais Moriba prácticamente de segunda punta, finalmente. Borja Iglesias con su especial trabajo sin balón, acercándose al centro del campo, y Brian Zaragoza por esa banda derecha, que sigue sin arrancar. Sigue sin arrancar. Creo que estaremos de acuerdo en que Brian Zaragoza empieza a preocupar. No sé qué acabo de hacer. Bueno. Si le damos a mostrar sustituciones, aparecen el señor Manu Fernández, paso testimonial, William Suedberg, corriéndose carril diestro, Iago Aspas y Javier Rueda en la derecha, y la entrada de Javier Rodríguez. Bueno, no sé cómo lo veis vosotros. Yo creo que es por lo menos un tema a analizar, y eso es lo que vamos a empezar haciendo con nuestro querido tertuliano de oro. Tertuliano de oro. Que si no me equivoco, el otro día no estuvo, ¿eh? Estaba el tío ocupado. Vaya tela. Vaya tela. Lo que hay que ver. Nos dejan colgados a la primera de turno. Primera de cambio, perdón. ¿Dónde está esto? Vale. A ver, porque nos metemos rápidamente en tertulia. Con todos nuestros queridos espectadores. Ampliamente en silencio. Pues rompamos este silencio. Como no puede ser de otra manera. Un momento. Hola. Hola. Boas noites, pero como que te deixo colgado, sin vergüenza? Pero que falas, que dices tú aí? Que mentiras contas xa de inicio? Boa noite. Sentime un pouco colgado, a verdad. Menos mal que estaban Xorxe Paz e Bueno, Antón. sentirse orfos de min é normal. É normal, sendo un pai como son así. Efectivamente. Creo que somos todos bastante fillos de Mario Seijas. Mario Seijas, non vamos a decir que é fillo de, pero bueno, eso. Fillo de María Fé e Don Alfonso, en paz estea. Sí, señor. Xa sabedes o nome dos meus pais, así, Aí está. gratuitamente. Isto é unha cousa. En cualquier momento podemos ir a pedir algunha herencia de Mario Seijas ou algo así. A ver, somos un pouco familia de Mario Seijas, incluso. Chegados a este punto, Home, somos Aquí nesta canle todos xa a familia os teus todos de fillos. todos, eu creo, non? Efectivamente. Nós unha comuna hippie, podíamos decir xa. Sabes quen entraría dentro desa familia, aínda que para Claudio non sexa tanto así? Damián Rodríguez. Totalmente. Damián Rodríguez. Totalmente. Sigo sin entender moitas cousas, pero bueno. Sigo sin entender Bueno, moitas cousas. Mario, antes de nada, eu quero che facer a pregunta do millón. Hai preocupación na casa de Mario Seijas polo Celta? A ver, sinceramente, eu preocupado estou. Tanto como para que sexa algo alarmante ou algo, non sei como decir, catastrofista ou algo de decir, Dios, isto está fatal ou non. O sea, en plan, preocúpame, pero porque non saíron os puntos, quero decir, levamos cantos partidos son en total? 6 partidos xogados? 7. 7 partidos. Bueno, pois 4 fomos mellores que o rival e 3 fomos inferiores ao rival. Os tres se perderon e os outros, pois a verdade é que fomos superiores. O tema é que se soubese conseguido algunha victoria polo medio, penso que non estaríamos non estaríamos vendo deste modo. Penso que estivemos cerca. Que pase que, bueno, a imaxe dos dous últimos partidos deixa un pouco que desear. Eu creo que un dos problemas que empeza a ver para min é que Claudio empeza a perder un pouco, non sei se dicir identidade, porque ás veces o fútbol tamén hai que velo de outras maneiras, pero, a ver, eu entendo que ao mellor faigas un partido diferente contra un Madrid ou un Barça que son todopoderosos, non? Pero contra un equipo como Elche, por exemplo, que che quite tanto balón, que te dominen todo en la maioría de duelos, incluso a nivel físico, é dicir, van dous partidos que o Celta é inferior nesos aspectos, non suele ser así, pero sobre todo o tema máis alarmante para min é que o Celta normalmente sempre, aínda que non fose
digamos, o máis significativo de ter absolutamente sempre o balón, penso que o Celta non tivo o balón o suficiente como para reconocelo. Eu creo que por aí é onde pode existir máis a preocupación, que os xogadores son máis ou menos os mesmos, con algún matiz en algún momento, pero o Celta de Claudio por momentos parece que deixa de ser un pouco de Claudio, o que caracteriza independientemente das pezas Mm. que teña no campo, que é o que vimos ano pasado, moita rotación, pero unha idea máis ou menos similar. Empezando polo 11, parece que hubo cambio, entendo que ademais de debuxo, inda que falar dun debuxo fijo ao Sí. longo do partido pode ser unha estupidez, pero xa de inicio, home, parten 3, 4 posibles centrocampistas, si queremos porlle algún tipo de etiqueta. Sí, a ver, por fases había momentos de defensa de 5, pero normalmente arrancou a cousa casi 4-3-3, non se pode decir. Prácticamente un 4-3-3 e tal. Había moitas fases dependendo de como se quixera facer a presión, dependendo de cousas. El quería facer superioridade, pero bueno. Penso que lle saiu moi mal os dous partidos. O sea, o plantexamento sobre o papel, que decir, tú velo e dices, bueno, pode ser interesante, pero non me acabou de convencer. Quer decir, ás veces cando intentas facer unha presión, quer decir, a ver, hai que pensar tamén que, por exemplo, si Miguel Román a principio do partido marca esa ocasión tan clara que tirou polas nubes, estaríamos a falar dun partido totalmente diferente, Xa. seguramente, porque o Elxe teríase que volcar arriba, Pena, deixaría moitos máis espacios, claro, pero que tamén tes que contar que seguramente se tú arriscas e non convirtes e o equipo rival pues, sigue a un ritmo alto como a ti, ao final un dos dous acaba cansando e penso que o Celta foi o que máis se cansou, o que máis se debilitou e bueno, a verdade é que eu, para min, non sei se decir que casi foi o peor o partido contra o Elche que contra o Frankfurt, e que o Frankfurt foi moi superior a Stuttgart. niveles. Eso, Tú sí que Stuttgart, estás perdón. Frankfurt. Se me foi a pinza. Pero que dicir, non sei cal dos dous, porque de verdad que non me gusta nada os dous partidos, nada. Xeramos ocasións, polo menos contra o Elche sí que xeramos ocasións claras. Eu creo que o día do Stuttgart meteu Pero medo, O día do Stuttgart sí, o pode ser. complexo de inferioridade do Celta Sí, Giraldez pode ser, nunca o sí. vira así. Sí, porque aparte non creamos tantas ocasións en Tamén che Stuttgart, digo, sí, era un campo de 60.000 personas e non era un recién ascendido nun partido de Igual Liga. tamén que estaba eu, igual tamén a miña resaca e o negativismo e tal, igual tamén axudou a velo dunha maneira, pero a verdad que o sentimento é salir de tristeza, de desolación, de non recoñecer, porque digo, joder, nos outros partidos empatas a un, pero hai ocasións, puideche levar o partido, fuche mellor que a eles e dices, bueno, pois, oye, que lle vas facer? No final non levamos os puntos, pero fomos mellores. E a cousa Pero que a así, realidade é complicado. esta, Mario. O sea, agora isto empezou xa non para. O xoves outro partido, domingo volve a haber partido contra o Mm. Atlético de Madrid máis que exixente, a roda empeza e xa digo que non para. O sea, que a realidade dese puntiño a puntiño que iba sumando o Celta semana a semana, agora mesmo acabouse, a rotación vai ser outra, non vai ser o mismo encarar o domingo se ves de perder o xoves, todo o que eso pode supor para un ambiente que eu creo que xa se empeza a enrarecer. O sea, estamos ainda comenzando a Liga, metemos varios equipos de baixo en cuanto a clasificación, pero as sensacións hoxe por hoxe non son boas. Se a cousa fora increscendo, pois os puntos que deixache de ganar contra estes equipos nos que mereciche máis, pois os ganarás no futuro. Pero agora mesmo, vendo o calendario, non Sí. sei hasta que punto o celtista promedio lle pode sair ser optimista porque non están saindo as cousas e dunha forma rara, porque outras veces non saían as cousas por un erro da defensa ou do portería, outras veces xerabas 8 ocasións, metías un gol e empatabas a un, pero agora mesmo está parando o teu porteiro e moito, está metendo o teu dianteiro e moito, e parece que Oye, o resto do aquí equipo nada de unha nada. persoa que a principio de temporada dixo que había que ter paciencia con Radu, que era un bon porteiro, que tal. Aquí, non sei se o recordades, E tamén dixen a principio de temporada que Borja iba a marcar máis de 15 goles esta temporada. Pois xa leva, A que? ver, 4 máis 1, non? a ver. Mm.
4+1, sin xogar Nin tan mal. titularidade. Hostia. Ben. Bueno, en fin, que a cousa non sei se está moi ben, moi mal, pero si algo nos podemos agarrar é tanto a Radu como Borja Iglesias. O de Borja está me gustando Bueno, especialmente o carácter. incluso metería un terceiro. Eu creo que Sotelo, porque quero dicir, notase moito cando está e cando non está no campo. Bueno, Para mí o Sotelo este ano está sendo eu creo que non está ao ese nivel dos terceiro. dous. O está un pouco por detrás, a verdade que hai que decir, pero quero decir, hai que darlle un empurronciño e decir que, oye, a creatividade do xogo e todo está aí, quero decir, Ilaix estaba moi bo nivel igual os 3-4 primeiros partidos, agora parece que baixou un pouquiño, non sei se que ten molestias ou se é que ten algo de tal, pero sí que baixou un pouquiño o nivel, pero é que Sotelo está maravilloso. A mí polo menos gustame moito. Por certo, ahora que me acordo, chiváronme, isto non sei se se debería decir, chiváronme que igual o xoves ten moi boas noticias en clave aliñación para o gusto persoal desta canle. No. Veremos. Deberíamos, ogallá. Veremos. Non sei se sacar aí a camiseta e poñelas así. Non desvelemos máis, non vai a ser. En fin. En fin. Bueno, Mario. A ver, sí. penso que é bastante lógico que queira dar un xiro ás cousas, e sobre todo na casa, xogando contra o PAOK, porque creo que o de ter o balón, que non lo quitaron bastante, que non iso, é importante. E creo que tiña unha media o ano pasado Damián ao largo da tempada de un 90 e algo, un 90 e pouco por cento de acerto de pases. Algo así, sí. Era unha barbaridade, non? Nun medio centro que realmente pues, suelen dar moitos pases e arriscar, exacto. Estamos falando dun rapaz que move moi ben o balón. E tamén hai que decir que para min os dous artífices que subiron e que deron un nivel de verdade e que puxeron este equipo onde está foi no seu día Damián e Hugo. E penso que deberían de adoptar un pouco máis de protagonismo do que teñen. E sobre todo, por exemplo, no carril esquerdo, que hai dudas porque Ristich sempre está lesionado, volvemos ás de sempre. Eu xa dixen que se pode vender canto antes ou cando tal, por favor, que o quiten xa de diante porque non se pode estar así. Tampouco temos ningún carril que non se fichou, entón se non se ficha ou se non tal, eu penso que nesa posición un casi fijo, porque quero dicir, Carreira non che dá a profundidade ofensiva que che pode dar Hugo Álvarez. Si che dá unha seguridade a nivel defensivo, pero quero dicir, ese carril ten que ser o de Mingueza ou de Hugo Álvarez. He visto o nivel de Mingueza tamén, que non está moi alá, pois penso que Hugo Álvarez debería ser o xogador casi oficial, o sea, casi por decreto, porque non queda outro, o sea, quero dicir, é o xogador que máis rinde nesa posición. Igual que no carril. Non sei ese corpiño como está para ser titular. Claro, quero dicir, a ver, ahora hai moitos partidos, vai haber que rotar, está claro, pero quero dicir, na medida do posible, sempre que poden xogar, para min, Javi Rueda e Hugo Álvarez nos carrileros, para min ahora mismo deberían de ser os que máis xogaran. Despois, obviamente, os plantexamentos dependendo de cada equipo, rotacións e de tal, pero bueno, quero dicir, entendo que ao mellor se che ven un equipo como Madrid e che saca pola esquerda un Vinicius que che vai estar todo o tempo aí atacando esa banda, pois que a mellor optes por Carreira porque é un tío máis defensivo e seguramente che vai dar máis rendemento, pero se sabes que vas poder atacar, se sabes que vas poder ter o balón e ter profundidade, ten que xogar Javi Rueda. E Hugo Álvarez polo outro lado penso que é o mismo. É moi parecido, o sea que son os dos que máis teñen que que tomar a batuta. Habría que falar de chegado a final da Europa League. Cuál sería hoxe, se mañá fora a final da Europa League, cuál sería hoxe o 11 do Celta? Porque eu cada xornada que pasa teño menos claro. Si sabemos cal foi, non te adelantes, Mario, non te adelantes, que xa te vexo con ganas. Si sabemos cal foi o 11 do outro día do Celta. Recuperamos outra vez esa aliñación. Non sei como polo no debuxo. Jon Urrado en portería. Defensa. 4-3-3 eu a poñería. Marcos Alonso, si ves o tema este da posición media, é un batiburrillo. Un pivote por detrás con dous volantes por diante. Son tres aí, pero un 4-3-3 realmente. Os tres de arriba máis ou menos na mesma posición, casi parecido.
Bueno, pero despois Pero, aparece Ilais nunha posición máis parecida a de Borja que a de claro, Sotelo, por exemplo. a ver, Ilais A unha é que altura, xogaron quero decir. teóricamente, tanto intercambiando supoño que posicións Sotelo e Miguel Román algunha vez ou que seña, pero a intención é que algún dos dous fixera como de pivote e os outros forsen máis unhos volantes por diante pues, para poder acadar un pouco máis de profundidade cara arriba, pero vamos. Bueno, o tema Eu é que que digo, na liña de atrás temos a Marcos Alonso, Carlos Domínguez, Joel Lago e Óscar Mingueza. Un pouco por adiante, cada un que ubique donde boamente poda. Ilais Moriba, Miguel Román e Hugo Sotelo. Esquerda na punta de ataque para Hugo Álvarez, Borja Iglesias como dianteiro centro e xa ha caído a esa banda dereita un Brian Zaragoza que nin fu ni fa, a verdad, nin fu ni fa. E creo que aquí hai moito de que falar, Mario, cada xornada que pasa máis. Non sei se é por tema de expectativa de cada un ou por non sei exactamente o que, pero para min de momento moi corto o tema de Brian, do cual falaremos despois. Non sei, Mario, se ti cos muñecos na folla de alineación gustaba cho que vías. A min dá unha sensación de decir máis medio centro e máis fútbol. Creo que foi todo o contrario. no, non me gustou. Sinceramente non me gustou. Non me gustou o 11, non me gustou así o plantexamento, non me gustaron. Que pasa? Que, claro, cando se plantexaban os outros partidos, e a mellor casi igualabas as liñas, porque, quer dicir, o Elxe xoga como a nós tamén, quer dicir, o moi non como a nós, pero me refiro cunha defensa de 5 donde si os carrileros son moi profundos e atacan. O sea, quero decir, estamos falando de que en defensa fan unha liña de 5, pero despois é un equipo moi ofensivo, moi ofensivo. Claro, normalmente cando se che cerran atrás sempre sueles ter bastantes problemas. Entonces, o tema de que tuveran unha liña de 5 non sei se é que intentou, non sei, intentar, porque quero dicir, tamén en salida de balón hai que decir que o Elxe cagou na varias veces e non aproveitamos. Entendo o Xa, tema da presión arriba, pero claro, o tema da presión tamén ás veces expoñerse moito en outras, depende como a faigas, claro, é o que quero decir. Entón creo que o de ir un pouco a tumba abierta pasounos un pouco de factura en certos aspectos. Porque o tema de ir a presionar cando presionas e ao final che sale mal, o que faz é encadear moitos xa. erros precisamente en cadea, non? O sea, Creo que é encadear un dos erros grandes males e endémicos do veña. Celta recientemente. O tema de xogar sin balón, Entonces, ostra, costa velo o Celta, a verdad. entonces o tema é que eu creo que debería de haber non, sí, decir, recuperar un bloque non tan alto, un bloque un pouquiño máis medio e haber plantexado a presión de outra maneira. Pero bueno, Que lle miña faltou? opinión, Que lle claro. faltou a este plantexamento para ter éxito? Faltoulle, a ver, eu creo que a nivel presión ao principio non estábamos tan mal. Eu que creo é que cando eles precisamente despois nos facían, é dicir, cando recuperábamos o balón, esas transicións que facíamos eran horribles. É dicir, apenas o Celta daba 2 pases e xa perdía o balón. Entonces, para min o que lle faltou foi fútbol. O sea, quer decir, tú podes sacar é dicir, tú podes sacar obviamente a Sotelo, pero non entendín, por exemplo, sacar a Miguel Román e Moriba xuntos. O sea, pareceme. Botaches en Sí, a falta nivel un Fran presión. Beltrán. No, no. Polo tanto... No, o que bote. No, precisamente botei en falta, por exemplo, a un tío como Damián. Ai, carai. Botei a un tío como Damián, así de claro. A Igual verdad. onte podría ser o Damián Sotelo, Damián Moriba. Podría ser. Podría ser. A E xogar verdad, con dous, non meter con tres, pero bueno. tres O tema, centrocampistas e non a meter ver, a o tema é Damián, que pois xa. A ver, o tema é que o Elxe xoga 5-3-2, non? A intención de Claudio, baixo o que eu creo, é que a intención era igualar con Minguez e Hugo Álvarez os dous carrileiros e no medio do campo igualar a Moriba, Román e Sotelo con Valera, Febas e Donald. Entonces aí, desde aí, facer a presión que os centrais se obrigasen a sacar balos largos a tanto a Rafa Mir como a André Silva
ou a ter que forzar balóns de saídas complicadas. Eu entendo que iso era a idea de Claudio. E creo que, é dicir, sobre o papel non está mal. O tema é que ao mellor, pois, quero dicir, é o que digo, que ao mellor hai certas peces, quero dicir, Miguel Román é un xogador con que me gusta e con tal, que ten moito recorrido e tal, pero non é un xogador, pois, por exemplo, que che dá pases rápidos e seguros, quero dicir, Damián, en canto che recupera un balón, xa no momento dá un pase de seguridade fácil e rápido. É outra cousa. Beltrán para min igual non, porque sí que recupera moi ben, de unha das facetas que tiña, é unha das facetas que ten, pero creo que se lía demasiado moitas veces. Quero dicir que non circula o balón tan rápido con el. Entonces, onte o que se necesitaba precisamente era un xogador que movese moi rápido o balón despois de habelo recuperado. Para mí faltoume moitísimo Damián. Para mí onte Damián houvese sido un dos xogadores destacados, seguro. Bueno, é dicir, claro, estou falando por falar. Unha opinión das miñas de merda destas, pero bueno, é o que hai. Algo nos estamos perdendo, está claro. Que, por exemplo, non por un xogador che vai cambiar tanto o partido, ou sí, pero bueno, tamén o tema de que, por exemplo, saque a Joel Lago de central dereito tampouco me gustou, porque creo que perdimos en plan, ao estar, vale, Xavi, Dios mío, iba a decir Xavi Alonso, hasta luego. Hostia, Eder Sarabia. De quen quere falar? De Marcos Alonso, joder. Sacar Marcos Alonso si ten unha boa saída de balón. E Carlos Domínguez, depende, claro, non sei como estaba Starfel, non sei se iso, pero bueno, Carlos Domínguez, vale, que sale aí no centro, pero no central dereito tes, polo menos para precisamente, se tes que apurar a xogar un balón atrás cando recuperas ou algo, tes dous centrales que son unha maravilla xogando o balón, que son Manu Fernández e Javi Rodríguez. Aí está. E non entendo de Joel Lago, porque quer dicir, para min Joel Lago non é malo co balón nos pés, pero non é ningún desos dous, Entonces, eu a Joel Lago solo vexo na posición que xogou Carlos Domínguez, no centro. É dicir, para min Joel Lago sería o bon suplente de Carles Starfelt hoxe en día. E Carlos Domínguez, pois quer dicir, que eu non sei se de Marcos Alonso. Pero quer dicir, sí, pode xogar en varias posicións. Carlos Domínguez está, o sea, quer dicir, ese sí podría ser, bueno, xa está máis acostumbrado. As veces que o fixo no central dereito sí que estivo ben. É que a min dá má sensación de que metemos os canteiráns en pack. A evolución non pode ser toda igual dunhos rapaces que están vivindo algo anómalo como é ser titulares en primeira división con 20 anos. E creo que igual sobrevaloramos a precocidade de Joel Lago querendo equiparalo ao resto de xogadores da súa edad, e creo que non é o mesmo caso. É a sensación para nada. Con Joel Lago, que pode chegar a ser un gran central, que ten cualidades para elo, pero que exacto, non hai que quitar unha cousa da outra. Media temporada de ir aprendendo. Quero dicir, creo que temos moi bons canteiráns, pero bueno, hai que ter paciencia con algúns. Eu creo que Joel Lago ahora mismo na posición onde pode xogar e onde máis rinde, pois é nesa posición no centro da zaga, ou polo menos a min me parece. E penso que dai non debería salir, telo bastante fijo, bastante claro. Ben acompañado. Claro. Con xogadores que en certo momento a certa distancia da portería de Radu pois poidan corrixir algo que non de feito Joel Lago, como xa vimos ao longo desta tempada, e que, por certo, xa lle costou puntos ao Celta, como por outra parte o máis normal do mundo, e non podemos exixir outra cousa porque sería estarnos enganando a nós mesmos. Bueno, antes de nada, Mario, creo que hai tema Brian, que é algo do que falaremos máis adiante, pero vendo isto é imposible negar que hai tema Damián, cando o único xogador de campo que non son descartes como Franco Cervi e como Josef Aidú sin debutar este ano é Damián. O sea, Damián está xogando o mismo cos descartes. É o único que ainda non debutou xunto con Franco Cervi e Josef Aidú, que, se non me equivoco, está de aniversario, mandamos unha aperta, que disfrute das vacacións o señor Josef Aidú. Algo pasa, está claro que algo pasa, e negalo sería engañarnos. Sí, non sei, a ver, quero dicir, Damián o ano pasado pois tivo co tema do pai, iso, este ano non sei se hai algunha cousa por aí, non sei como está de ánimos, non sei como está entrenando, non sei se lle pasa algo, non sei,
Non sei, pero a verdade é que é sorprendente, é sorprendente. Bueno, a min polo menos dame non rabia, pero sí dame pena non velo máis porque quer decir, é un xogador que desde o principio se ganou o meu cariño polo seu xogo e por sobre todo cando aqueles momentos en que subo ao primeiro equipo sin, sabes, pasando prácticamente casi do C ao primeiro equipo porque estivo moi pouquiño, quer decir, xogou no Fortuna, pero casi nada, é un xogador que se ganou a pulso, pues, un exemplo de superación e de subir aí arriba ao primeiro equipo, que sae e que ao final, pues, entre el, o Álvarez e por aí, a fan que o Celta carbure e acade a salvación e todo iso. Entonces, quer E dicir, é un xogador que para min quitando cariños, o sea que o nivel que deu Damián Rodríguez nada máis chegar, foi dun centrocampista que dices, como este rapaz despunte sin unha progresión normal, o Celta ten aquí un señor centrocampista. Sí, pero para min o que máis destaca de Damián é sobre todo tamén a intelixencia no xogo, quer dicir, ten un IQ aí grande de saber onde situarse, pois para non ter que sufrir en outros aspectos onde sabe que o mellor non é tan determinante, non ten tantas condicións como pode ter algún outro, pero quer dicir, pero é un xogador que a mí me gusta especialmente, é super intelixente en todo o que fai no campo. Que pasa? Pois non sei ahora mesmo o que lle pode estar pasando con Claudio, non sei eso. Bueno. O conto de todas as semanas, pero de momento a min, de verdade, eu non lle acordo un partido realmente malo a Damián. Creo que un que ainda estaba fora de forma, que non había xogado tal, levaba tempo, foi un partido regulero, pero malo, así como tal, eu non lle acordo ningún, por eso digo tamén. Non sei a que se debe. Bueno, é un tema a tratar. Creo que tamén é positivo, por outra parte, a chegada con forza de Miguel Román. Creo que nunha tempada así está chamado a ser importante, como por suposto esperemos que este chamado a ser importante despois de amenazar durante días e días que non iba a volver a aparecer por aquí. Bueno, pois o señor Alex é completamente inevitable. Boa noite, señor Claudio Giraldez, o tío antes de... Es que firme de... así, non, de frente. Estou ben. Home, se giras o teléfono, mellor. Claro, sí, no, pero é que así non se gira a imaxe. Tens que activar a rotación. Activa. A teño desactivada, vale. Efectivamente. Bueno, que nos digan a xente do chat agora sí. Como vamos de audio, porque entendo que haberá problemas habituales ya de audio. Estamos aquí falando do señor Giraldez. Bueno, pues creo que... Por si non se nota. Por si queda algún tipo de dúbida, temos o señor Alex moi crítico ca dirección técnica do Celta, non? Estou farto xa. Quero que volva Cardoso, Benítez ou quen sexa. Cardoso. Grande Cardoso. Bueno, o Turco Mohamed. Alex. Onte vin un pouco o Turco Mohamed. Pero digo eu, que tanto tempo tes libre para ver o Turco Mohamed? Como estás? Contanos. Pois ben, aquí de volta, cando podo, xa sabes que estou aquí. Hoxe non vou aportar moito porque foi o aniversario da nena mediana o sábado. Felicidades, parabéns atrasados, por Dios. Como tiña eu 2 partidos, pois a celebración para o domingo estaba cun ollo no partido e outro ollo no cumpleanos e bueno, tácticamente non vou aportar moito hoxe. E que queres aportar ca túa reivindicación por partida doble que vemos aí cando posiblemente Claudio Giraldez este podemos falar de máis cuestionado, non é o sea, non sei qual sería o adxectivo, pero máis sinalado, posiblemente. Sí, sinalado, cuestionado. Bueno, non é o mesmo. Eu xa vin en varios celtistas que hai que ir buscando adestrador e tal. Bueno, a ver. Estou para... estas cousas, cada un, de verdade, é que estas cousas é que non entendo. Un entrenador que nos mete en Europa, que utiliza a canteira, que todo iso, quer decir, obviamente que se pode equivocar, e para min
nestos 2 últimos partidos para min equivóquese. Pero que se equivoque ou que teña algún partido malo, pois como pode ter un xogador, un árbitro ou como calquera. Por normas xerais, para min, Claudio, é un exemplo de entrenador. É que non somos conscientes de que hai nada, preguntou o Bayer Leverkusen. O que non entendo é que haya xente que poida poñer en duda o talento, o traballo, calquer cousa de Claudio Giraldez cando nos levou a estar donde estamos, cando outros entrenadores, pois, estábamos sempre sufrindo sempre mil historias. O que hai que facer é apoiar o equipo, sobre todo cando veñen agora maldadas. É o que hai que facer. Que se pode criticar e opinar sobre o partido dunha forma constructiva e intentar decir, oye, pois eu creo que falta isto, ou creo que isto pode ir tal, ou iso, pois normal, é lógico, porque se salen as cousas mal, pois cada un ten unha opinión para intentar arranxalas. Ahora, isto de a mínima que temos, cambiar de entrenador ou empezar a cuchillar xogadores porque sí, pois non me parece nin medio lógico. É que non se nos esqueza que cun equipo cheo de nenos, a lógica máis aplastante diche que moitas gambadas tes que pasar aínda para que eses nenos deixen de ser nenos. E creo que algunha gambada propia da idade, da inexperiencia e dese crecemento normal nun futbolista, pois fixo a Claudio perder puntos sin os cuales agora pois parece que as urxencias son maiores, os erros son máis groseros e o señalamento está máis o orden do día. Pero isto non é novo, Eu vin 2 veces a tempada pasada o mesmo conto. Cando tivemos malas rachas, que hubo 2 malas rachas prolongadas, gañamos os 2 primeiros partidos contra Valencia e Alavés, pero logo recordemos que viñeron o de Cornellá, o de Butarque, non sei que. E criticouse a Claudio a rotación, non sei que. E logo en Xaneiro o mesmo. Cando en Xaneiro fixemos o ridículo contra o Bilbao, despois de vir do Bernabéu, contra o Racing na prórroga, en Mendizorroza dando pena, en Mestalla dando pena, e tal e cual, tamén, Claudio fora, imos baixar, imos ir costa baixo e a ver se baixamos e tal. Este ano, a ver, es que eu non sei se vivo noutro mundo, pero estamos en setembro. En setembro xa, todos estes que é posible este cartel, os xoves, seguro que van moitos abalaídos cun carné moi bonito que chegoume negro. Eu pensaba que entro co carné de sempre, cando veo no buzón carnés novos, pois sorpresa que me levei, será porque levo en Vigo 3 anos e non vin ao Celta na Europa. Pero iso, se temos este ano 2 carnés diferentes, pois é gracias sobre todo ao que fixo este adestrador. E se non é pouco eso, eu recordo, para o que non teña visto moito a Xiraldez, que tamén o dise no ano pasado, os equipos de Xiraldez soen ir a mellor nas competicións. Agora, despois de pretempada, os equipos están a tope físicamente, a tope tal, e va por picos de forma, e esos equipos van baixar. E o Celta xa está facendo rotacións. Acordémonos cando gañábamos os partidos a tempada pasada, normalmente nas segundas mitades. A segunda volta foi mellor que a primeira. Tivemos picos de forma, sí, pero en decembro estábamos nos como motos, e parecía que ninguén nos iba a frenar. E tamén, quitando de Valencia a Alavés, recordo os discursos dos máis pesimistas do celtismo, non, es que se non contan os 6 puntos de Valencia a Alavés estaríamos tal. Pois o ano pasado tamén comenzamos moi mal, e logo miramos donde acabamos. Eu, confianza total, eu non estou nada preocupado, pero nada. É verdade que agardaba ter máis puntos a estas alturas? Sí, sobre todo porque a min eu teño especial ilusión pola UEFA e pola Copa del Rei, pero máis pola UEFA porque non temos transatlánticos, é dicir, o Stuttgart é moi bo equipo, boísimo, pero é un equipo gañable. É dicir, totalmente. Se facemos bons partidos e podemos gañar hasta con Barcelona, Madrid, Atlético e tal, pois o Stuttgart, todos estamos de acordo que o Stuttgart é moi bo equipo, pero non está ao nivel de Madrid, Barcelona, Atlético. Pois é o que temos este ano. Eu agardaba moitos puntos agora por ir facendo colchón e logo, como fixo o Toto, pois en Liga os menos, sabendo as rotacións de Xiraldez que non hai un bo 11, pero en Liga, pois, os que menos ben estén, en UEFA ir con todo.
agora eu creo que se a cousa siga así, pois vai ser máis equilibrado todo. Pero é iso. Vin moitas críticas no partido do Stuttgart dicendo que o 11 era pensando na Liga e tal. Eu estou de acordo e parece que sabedes que son damianista a morte eu, o sea, Damián conmigo está fora de toda dúda, pero eu veo moi lóxico sair contra o Stuttgart con Beltrán e Ilais. Por qué? Porque o Stuttgart é un equipo fisiquísimo. Todo de acordo. Beltrán tuvo 3 titularidades este ano, que foi contra o Xetafe, equipo moi físico, en medio campo moi físico, en Vallecas, con Patecis, Pedro Díaz, Óscar Valentín, equipo moi físico no medio, e contra o Stuttgart. Beltrán, eu entendo, sen ser eu, xa me coñecedes todos, moi beltranista, é dicir, para min é un xogador moi válido, pero para o estilo de xogo de Celta, pois para isto, pois igual é o medio centro que menos encaixa a mi modo de ver o fútbol. Pero aínda así, para min, en partidos tan físicos como ese, Beltrán para mí é indiscutible. Entón, que se pode criticar? Meter a Starfel e a Marcos, pero es que a defensa non está del todo bien e estamos a... Pois, no, a ver, eu... ocasións claras por partido, algún error individual por partido. Eu entendo que cando o equipo non está seguro, en un partido como a UEFA, tanto Starfel como Marcos Alonso, que son hombres curtidos, que tenen 1000 batallas e así, pois igual, aínda que saigan de lesión, pois hai que intentar recuperalos o antes posible. Eu, por exemplo, contra o Elche, con Rafa Mir e Andrés Silva, botei moito de menos a Starfel. Hombre, onde vai parar? Entón, eu entendo, non sei, pero eu creo... Sabedes que aquí eu veño, cando creo que Claudio Xiraldez equivocase, eu veño aquí, ou se equivocouse, eu digo, o sea, aunque eu sea moi de Claudio, pero es que, sinceramente, cando plantexo eu os partidos antes do partido, a ver en que coincido en que non, es que poucos erros veo de Xiraldez. O único que podo reprochar é, unha vez máis, e sabedes que cando fai 3 no anterior post o dicen, dá gusto ver a Mingueza así, pero eu as oportunidades de Mingueza coa pasividade que ten últimamente non as podo entender. Entón, salvo o tema Mingueza e o tema Damián, que pode chocar de fora, pero se Damián non está jugando, eu sendo moi damianista, é que Damián non está bon. Claro, o sea, está claro. Claudio Giralde sí, pode ser, claro. Un especial por Damián, Damián é un medio moi do gusto de Claudio, e se non entra es porque por unhas cousas ou por outras agora non está bien. Oxalá recuperar ao mellor Damián, porque para mí non hai medio igual no Celta. Pero es que non, es que sinceramente eu busco e digo, a ver a xente se ten razón por alguna parte ou por outra, pero es que eu creo que Claudio sinceramente está facendo cosas lóxicas. Pois para mí non. Para min lóxicas hasta certo punto, pero eu que creo é que sinceramente se tú vas a competir contra un equipo físico, e aos datos me remito porque os partidos, salvo o Rayo que o mellor, bueno, quero dicir, pero estes partidos que perdimos ou que fomos aí inferiores, como Frankfurt, como Getafe ou así, eu o que creo é que non lle pode ser un equipo a competirlle a él se ele é un equipo físico e ten uns xogadores físicos, ao mellor tes que valorar se tú tes un equipo tan físico como a él ou lle podes igualar ese físico. Porque para min a idea que tiña que ter Claudio era de recuperar balón e defender con balón. Ter máis tempo o balón para que eles non poideran. E incluso nos momentos que o equipo rival, tendo ese equipo tan físico, incluso darlle, o sea, replegar un pouquiño máis e intentar que eles xoguen o balón e que acaben perdendo o balón, porque realmente non son xogadores de tan bo pé. Bueno, o Stuttgart ten xogadores de bon pé, como por exemplo Stiller ou por aí, eso sí que é verdade, pero quero dicir, o que non podes facer é que se o basas no físico e intentas igualar un equipo que é máis físico que a ti, que ao final che pase por riba por ese tema e que tú encima non podes facer o teu xogo. Entón creo que aí é onde se equivoca Claudio. Creo que Claudio debería plantexalo desde teño o balón, vou a ser superior con balón e vou intentar que non me ataquen, o sea, vou intentar defender con balón. Entón, penso que desde ese plantexamento Claudio debería de telo máis en conta, porque creo que para min é un erro salir a competir a nivel físico con alguén que é máis físico que a ti. É igual que, quero dicir, para min a estupidez de Benítez foi intentar xogar ao xogo que tiña que facer Benítez con xogadores de
como Fran Beltrán de 1 metro tal. No, si tes un xogador que é baixiño e tes xogadores que tal, pois terás que ver o que tes no equipo. Porque senón é que é incomprensible xogar a ese fútbol ali abaixo agazapao cando sabes que os centros laterais che van a entrar, cando sabes que non vas a ter, quero dicir, é que non ten sentido. Entonces, non falemos de Benítez, por Dios, que se nos moven. Refírome que utilizar ben as ferramentas que ten e que penso que neste tipo de partidos en concreto Claudio equivócase. Para min, é a miña forma de ver. Despois, en outros partidos, si obviamente plantexou ben, de feito o Celta é o que digo. Dos 7 partidos, 8, levamos, 7, 8. 7 e un de Europa League. Vale, digo, en 3 partidos para min fomos claros, o sea, perdimos, puntos, acabou, pero no resto donde empatamos e tal, creo que fomos mellores co rival e merecíamos algo máis. Para min, o que pasa é que igual levamos, empatar e punto, levamos un par de baños, que creo que sí que tal. ¿Qué pasa? Estos 2 últimos partidos obviamente mal, entonces por eso digo que a mellor esos plantexamentos teñes que dar unha tuerca, unha volta de tuerca a Claudio. Pero estando ten lógica o que dis, pero eu creo, o sea, o partido de Claudio a variante de Jon Selabdelawi de carrileiro así o mostra, eu creo que era dividido, es que eu, no, a ver, Jon entra quen tivo a paciencia suficiente e quen aquí o señor Pablo W xulgoume de que eu non sei, algo tiña que ver eu con Sotelo e tal cando todo o mundo sabe, pero para min o Stuttgart non é un equipo para Sotelo. Aquí calado. Se pos un medio centro a seguir a Sotelo e tal, o Sotelo desaparece. Nas disputas no medio campo e tal non vai gañar un balón. Eu creo que o que Xiralde por eso mismo un equipo físico para robar e transicións rápidas. Aí con Mingueza que lanza ben os balóns, Iago Aspas con os balóns. Vale, correcto. Se eu entendo. Es que para min ten sentido. Sí que ten sentido, pero penso que se equivoca. Pero aínda que teña sentido, quer dicir, tú non sobre o papel podes ver algo, pero que despois ao mellor cando a hora de aplicalo non é, quer dicir, eu tamén tiñen así, tamén tiven algunha medio parella aí que tal que me falaba de poliamor e eu dicía, sí, sobre o papel todo moi bonito, ten sentido, despois o carallo, sabes? No, pero por exemplo, tamén, escoita, refírome a que, por exemplo, Jon Selabdelawi dixo en rolda de prensa el que foi un tema de que Javi Rueda estaba tocado e de que non tiña outra, quer dicir, viu o máis factible posible pois meter a Jones nese partido para iso. Entonces, quero dicir que tamén ten sentido, que se estaba Javi Rueda tocado esta carreira tamén tal, pois quedaba a opción ao mellor único poñer a Mingueza nese lado e outro lado pois poñer a Hugo Álvarez, ou senón, pois, con Jones, que era a opción do que tiña el planeado e como iba a plantexar, pois utilizalo. Entonces eu tampouco vin mal. Despois, cando escoitei o razonamento que tivo, claro que dixen que tal. Que pasa? Que eu que digo, o sea, sigo dicindo, creo que si ti sales a competir contra un equipo, é dicir, tú si sales a pegarte unha boxeo, tú podes ser moi bon boxeador, pero claro, si che poñen un tipo que é físicamente o doble de alto e de grande que a ti, por moi bon boxeador que señas corpo a corpo o que deseñas, vai te machacar, porque o tío ten outra eso, igual tens que plantexar outra táctica. Entonces, a eso me refiro co tema de Claudio, non outra cousa. Bueno. Pero refírome nestos partidos en concreto nos que realmente os equipos físicos nos están ganando a partida pois por iso mismo, por físico, porque ao final o Celta cando despois recupera o balón, que é o que decía, non nos dura o balón nada. O sea, o problema non é porque sí que contrarrestamos ao rival en moitas ocasións, pero o problema é que despois cando temos o balón nos pés, duranos 2 pases. Entonces vestimos un santo para desvestir outro. E para min é o problema que hai. Sí, pero estando de acordo outra vez contigo, pero é o que decimos, es que se gañamos 0-3 en Stuttgart e 0-3 en Elche, Claudio era tal. Pero como nos meteron un baño nos 2 partidos. Pero claro, pero como nos bañaron os 2. Sabes, con Sotelo e tal, e nadie asegura que en Stuttgart en vez de 2-1 houvese sido un 4-0. Entón, pero mira, eu o que sí que vos podo asegurar aos dous é que sodes uns completos maleducados, porque aquí entrou un pingüino cun gorro na cabeza e ninguén tuvo a pouca decencia de decir boas noites ou boas tardes. Si non vamos ao... Pero xa estás ti, Pablo. Pero que chego tarde. O horario dos Estados Unidos.
A ver, Antón, vas a benvenir. Antón García Fernández. Boas noites. Xa nos tiñas que interrumpir antes Sí, e parar no, para no. cando entra No, Antón. eu estou aquí tranquilamente escoitando e disfrutando das vosas palabras dende, nesta ocasión, non dende Jackson, senón dende Martin no meu despacho na universidade. Non estou nin na miña casa, nin da miña sogra, porque hoxe é día de traballo, pero rematei a miña derradeira clase do día. Ajá. E aquí estou, un placer estar convosco, co señor Pavlov, que agora vou comezar a decir Pavlov. Pavlov, bueno, a medias, a medio camiño. Ben, bueno. A F do ruso tamén. Por suposto con Alex e con Mario, que xa botaba de menos unha noite de palique celtista cos dous, bueno, cos tres. E bueno, moi pouco contento realmente coa situación. Normal, Antón, normal. Non, simplemente pois foi un partido para min dos peores. Xa non desta temporada. Creo que estamos todos. Sí, o segundo peor, eu creo. O segundo bueno, para min non sei o segundo o peor, pero realmente foi un partido. O peor de Stuttgart e o segundo peor este. Eu creo que está xogou aí. un bo partido, pero xogou un bo partido, pero que o Celta realmente fixo moi pouco neste encontro. Xa non é un problema, eu penso, de intensidade e tal, senón a min é un problema neste partido de colocación no campo, un problema tamén de xogadores que parece que con eles non vai a cousa, que non se gaña un balón dividido, que non se ataca con sentido. É dicir, non sei, porque non son adestrador, cal é a solución, pero a min hai unha cousa que me preocupa e penso que é algo do que hai que falar. Simplemente vou botalo aí a ver se queredes falar disto. A min dame a sensación de que cando un critica a Claudio ou o equipo ou a directiva, hai que utilizar un prefacio prácticamente. E ese prefacio de dicir eu estou con Claudio, porque semella que se un critica xa non está con Claudio, e xa quere a cabeza de Claudio, e xa quere tirar todo pola borda. Non é así. E haxa xente que diga queremos a cabeza do entrenador, iso non ten ningún sentido. Non ten ningún sentido porque se hai un proxecto hai que seguir adiante co proxecto, pero tampouco me parece ben esta idea de que haxa que estar continuamente dicindo eu estou no barco de Claudio, eu estou con Claudio, eu estou no giralcóptero, tal. Home, iso dende o meu punto de vista dase por sentado, dende o meu punto de vista. Pero se estamos cada vez a ter que dicir que estamos con Claudio, que tal e cual, case dá a sensación de que isto máis que un equipo de fútbol é unha secta. Non podemos estar continuamente pensando que cando un critica está a criticar porque quere destruir. Non, a min gústame Claudio como entrenador, pero o que é evidente é que este comezo de tempada non só polos resultados, senón polo xogo, está a ser un comezo de tempada pois moi negativo, moi deficiente. E bueno, poderase dicir, bueno, que o Celta podería ter gañado. A min iso non me vale, realmente non me vale, porque, por exemplo, no partido contra o Stuttgart, o Stuttgart é un equipo que está moi por riba do Celta, isto é evidente. O sea, isto non é unha cousa de que o diga eu e que ou que ese partido saíse mal. O Stuttgart é un equipo que está por riba do nivel do Celta. O sea, o Stuttgart é un equipo para gañar, para ter opcións de gañar a Europa League. O Celta non. O Celta non, porque o Celta non se fixo un equipo para iso. O Celta non está ao nivel do Stuttgart. Entón, eu non critico o Celta en Alemanha tanto como critico o Celta no partido fronte ao Elche, que para min foi pois unha verdadeira sudores fríos. Podemos, por suposto, analizar por qué e tal, pero foi un partido que para min como celtista foi duro ver ese partido, ver como un equipo como o Elche pois se mostrou tan por riba do Celta en prácticamente todas as facetas do xogo. Que falamos do Elche, a ver que pasa cando chego o Atlético de Madrid a Baleidos este próximo domingo. O Celta siga ca mesma urxencia de... A ver. O Elche ten máis equipo do que parece, O Elche ten máis equipo do que parece. Pensei que ibas a facer unha comparación. A Fengruber, ten a Febas, Rafa Mir, que, ollo, quer decir, que no anterior equipo que estivo, pois non o fixo tal, bueno, quer decir, a nivel persoal a súa vida é unha cousa, pero será un futbolista maravilloso. André Silva, que estamos falando dun ex do Leipzig, André da que é un Silva. xogadorazo de tal.
André Silva. Ahora é André da Silva. Pero quero dicir que bueno, que ten un equipo con xente máis que, Sí, oye, que máis que non é interesante. Oviedo, está claro que non é Oviedo, Que, pero exactamente, o non Celta estamos tampouco falando é dun Oviedo Oviedo. ou Quero outro decir equipo, pero bueno. que o Celta este tipo de partidos non podes por xa Pero regalalos porque pero eres inferior. tampouco me gusta, quero decir, tampouco me gusta despreciar a ningún equipo da Liga, No. e menos a un Elche que ollo. No, pero Estamos eu falando del non punto. desprecio Elche, No, xa, pero bueno, que algunha xente o pode tomar así, me refiero. Non estou dicindo que o digas ti, Antón. Digo, e nese plan. Que, oye, que ten un equipo, o Affengruber este que me flipa. A mí ese tipo... magnífico, sí. Témelo, No, xa desde o ano pasado, xa... Bo nome, Uf. Fengruber, joder. Xa parece que hasta cojona, non É máis outra o nome, historia, non é máis outra o... historia, sí, señor. Alex, que te a mí quedache con a preocupa palabra na máis, boca. o que quero dicir é que a mí preocupa máis esta sensación de autocomplacencia que hai, que eu vexo no celtismo, que a calquera outra cousa. E realmente dá a sensación de que cando o equipo xoga mal non se pode dicir. Eu, no partido do Elche, é que vexo moi difícil destacar algunha cousa positiva. Pode ser que eu sexa moi está claro que negativo, non. anticeltista, non sei que, ribadulla, podedes chamarme ribadulla se queredes, pero Ribadulla. Pero é que eu creo... vou dicir iso, non pero vexo que eu nada creo que podo destacar dese partido. Ribadulla. No, é que eu que creo é que non hai unha persoa que fale ben de que se xogou ben, nin de que se fixo ben. O sea, que penso que ninguén, non escoitei ninguna opinión positiva. E de feito todo foron críticas. Tamén quero decir que unha cousa é o que digo, as críticas e outra cousa, pois é o que decía antes Alex, de en plan pedir a cabeza de Giraldez No, iso ou non. cousas así que son desmedidas ou insultos ou Iso bueno. non. Porque iso non Ou é tamén constructivo. xente pues, iluminados que dicen igual é a hora de facer un cambio de esquema. En plan, e digo, sabes, a que te dedicas ti para argumentar eso? E por qué? A ver, Non sei. faime moita graza, eu o falei por un grupo de WhatsApp e así, a xente di que non cambia o sistema. Que es que dun sistema que ti saes de cara hai moitas variantes. O sea, un 4-3-3, por exemplo, simplemente con un movimiento dun xugador se convertes en un 4-1-4-1. No, pero é que leva facendo Claudio desde que empezou. Entón, desde que empezou aquí, en fases de xogo xoga con 4 atrás, con 3 atrás, con 5 atrás. Es que Claudio fai moitos cambios de sistema. Igual non hai que ver a alineación e se no saque inicial os xogadores están postos dunha forma, significa que xogou desa forma. Es que eu vin moitos, o sea, contra o Girona vin 3 ou 4 cambios de sistema. O sea, dende o carrileiro que estaba Mingueza pola esquerda, meterse casi de media punta e Brian estar pegado á banda, e Mingueza formar parte da línea de medias puntas prácticamente cando tiñamos que empatar o partido. O sea, vin moitos cambios de sistema. Entón, a xente que di que hai que cambiar cousas, eu elegantemente e sin querer faltar ao respeto digo que vea máis fútbol, porque es que Claudio salga de cara con un 3-4-3 ou como quieras llamarlo, porque pode ser un 3-4-3 ou un 5-2-3 ou 5-2-2-1, depende como quieras llamar. Es que é o que digo, o sea, un sistema ten moitas variantes e o Celta xogou de moitas formas distintas. O sea, eu vin a Iago Aspas de punta, de media punta e de medio centro nun mismo partido. Pero Alex, eu penso que o problema non é que haxa que cambiar de sistema ou que non haxa que cambiar, ou se cambiou ou non cambiou, porque evidentemente... Entendo por que o dis, pero... Que máis xente di que Claudio Giraldez non troca nada, es que troca moitas cousas. No, pero entendo que sí que troca. O que dá a sensación é que polo de agora, neste comezo de tempada, non ten dado coa tecla de como funciona este equipo. E hai xogadores que están a un nivel ínfimo, máis aló de que Claudio pois teña... Por aí pode estar máis a clave. A clave pode, hai que darlle máis bola a eso, me parece. Son infumables totalmente. Eu teño moito cariño a Claudio, pero tamén hai moitos xogadores aos que teño moito cariño. Pero a realidade es que, salvo Ilaix, Sotelo, Borja Iglesias, Erradu, non hai ningún... Bueno, e Javi Rueda, non hai ningún xogador da plantilla parecido ao ano pasado. Javi Rodríguez non está como ano pasado, Starfe lesionado, Marcos Alonso lesionado, Manuel Novo, Joel Lago non está como entrou no equipo, Carreira estando ben non está como ano pasado, Mingueza ni hablar, Beltrán non está, dos dianteiros quitando a Borja, o sea... E a ver Iago, de Iago falaremos tamén en algún momento.
de Brian non se pode falar, o sea, salvo da liña das medias puntas a Hugo Álvarez, e Hugo Álvarez tampouco está ao seu máximo nivel. O sea, o sea, para min, sendo o mellor dos media puntas, Hugo Álvarez para min non está ni ao 50% do seu nivel, do nivel que pode dar. Entonces, que fas con iso? Picos de forma. Eu entendo, e por eso non estou preocupado, porque sei que esos xogadores non van a estar toda a temporada con este nivel. Entonces, non sei se a seguinte jornada, dentro de 2 ou dentro de 3, pero non falta moito para que os xogadores, se non son todos a mesma vez, porque non vai ser así, pero os xogadores, o sea, Iago va a dar xogo, porque non se esqueceu de xogar a fútbol. Bilio tendrá que despertar algún día. Starfel e Marcos Alonso irán saindo das lesións. Javi Rodríguez, o sea, estamos falando de que Oxalá non nos paguen 30 millóns por él, Ose, o rendimento de Ose non teño medo nin que paguen 2, pero vai volver a ser ese central que para min vai valer 25 millóns. Entonces, vaya. Tranquilos. Es que son picos de forma. Estos picos de forma, os repito, por si a xente se esquece, solo recordaba 2025, UEFA. No. Es que estos picos de forma os tivemos en xaneiro, os tivemos en setembro e os tivemos en outubro o ano pasado. O problema é cando chegan xuntos. Tamén quero decir, sinto ser pesado, a ver, pero que nos vendría o señor Alfon nestas jornadas, que cando o equipo non tiraba, sacábase a súa e a metía. Eu voto de menos moito a Alfon e tendo a Brian ocupando 6 millóns de límite salarial é o que decía, que non poda vir, o sea, que Alfon sea irreemplazable, que non poda, pero tes un xogador polo que non tenes que pagar traspaso, de só tes que poñerle un soldo medio alto. Eu, personalmente, imagínome ao Alfon do ano pasado neste equipo, e digo, algún partido, dos empates, alguno, gañábamos. Porque hubo moitos partidos o ano pasado que o equipo iba tran e non terminaba de tal, sí. E Alfon na súa de encarar e pegarle, este autosuficiente, ano, autosuficiente. O sea, Alfon gol ten, é o que o Celta está, que se non marca Borja Iglesias, non marca nadie. Pero que aí é onde está o problema, porque realmente o Celta está perdendo pola mínima os partidos que perde, e os que non, pois máis que pola mínima que empatar non existe no fútbol. Agora ben, tes un gran porteiro nun gran estado de forma, tes un dianteiro nun dos mellores estados de forma posiblemente da súa carreira e desde logo desde que chegou a Vigo. Pero claro, tú donde van os millóns, xa non só de traspaso, sino como dice Alex, do que ocupa no límite salarial de Ferran Jutgla e especialmente dun Brian Zaragoza que acaba unha xornada máis sin cifra no Celta, un xogador que viña para ser estrictamente diferencial xa non só na parte de arriba, sino no equipo, intentando carrilear a un Iago Aspas que a vaquiña cada vez vai dando menos leite, pois ahora mesmo ter outra referencia de nivel arriba como é un Brian Zaragoza que incluso, oye, eu personalmente o digo, creo que era un ano de Brian Zaragoza para intentar pelexar ir ao Mundial con España, ni máis ni menos, e agora mesmo está para pelexar con Pablo Durán. Eu quero dar outro pau tamén, este porteiro que se é por moitos celtistas non hubiese comenzado a tempada, eu volvo a decir que eu fun o que dixo en plante de paciencia como un porteiro que tal, que cual a principio de temporada, antes de juzgarlo dixen que non se podía juzgar por un partido de pretemporada. Pero bueno, en fin, creo que como digo, sí, temos a Jatalim aquí no chat de Twitch que xa está saludando. Bueno, noite, Jatalim. Pero como digo, oye, non todo é negativo. Ainda que Alex quera falar solo de cousas que nos botan o alma aos pés de como estamos e tal e cual, pese a esas dúas camisetas que ten aí intentando levantar o ánimo dun adestrador sinalado. Aí está. Tamén che digo, é difícil comprar unha camiseta desas, eu non sabía nin que o facía, pero aí está, parece mítica camiseta de no, bueno, regalo ya a este tío, sobroume de cando renovei ou algo así que me fixo o Celta, non a quero para nada, e dou aquí a este paisano que está con 3 nenos para que en directo me defenda un pouco máis. Oye, falamos pouco da camiseta de Antón, Definitely Maybe, bastante galego por outra parte. É como un definitivo, bueno. No, xa sabedes que a min o meu é o jazz, pero é que eu nos anos 90 era moi fan de Oasis. Sempre fun
moi fan de Oasis porque a mí sempre me gustaron moito os Beatles, e bueno, pois Oasis sigue esa tradición de música pop británica. E bueno, outro día, pois paseando por aquí por un supermercado, non, por un centro comercial, atopei esta camiseta, e digo, eu tiña unha de Oasis dos anos 90 que xa está totalmente acabada, entón dixen, bueno, pois teño que mercala. E bueno, pois aquí a teño, e trouxena hoxe porque, bueno, pois Aí está, está lucindo. case todo metido en caixas tamén, hai que dicilo, Pablo, que estamos coa mudanza, entón pois vou repetindo máis ou menos a mesma roupa que non está en caixas, entre elas esta nova camiseta Sí, señor. dos Oasis que estiveron por aquí polos Estados Unidos de xira hai pouco tamén. Aí está, lucindo Antón Que bo que alguén como a ti que fala aí de tal e diga Oasis, que se di aquí en diga Claro, Oasis, claro, porque que é claro, o tema de que me fai gracia, porque claro, a ver, no PAF cando me veñen a pedir música ou iso de toda a pesca, nosotros temos unha cartelería en xeral pois para cando ven pois xente fora, é unha cidade turística, entonces pois bueno, o tema de que ven bastante xente estranxeira e tes que falar un pouquiño inglés e tal. Claro, sempre se dicen Oasis. Entonces, Oasis, claro. faime gracias que o de tenis e de todo iso, pero é o rollo de tamén me recorda outra historia dun amigo que cando veu era británico, pero el falaba ben, o sea, falaba tamén o castelán pois de toda a vida e todo iso, e cando dixeron en plan, "Pero non conoces a Rem?" E o tío, "No, no, non conozo a Rem." Claro, hasta que ao final lle puxeron a canción e dixo el, "R-A-M." Sí, sí. Bien, claro. Sí, pero bueno, U2, ¿no? Tamén, Sí, U2 sí, e Todos, U2. YouTube, todos. YouTube. Pero bueno, sí. Non, realmente é unha banda magnífica, Oasis. Eu teño todos os discos e escoitos ben a miúdo, ¿no? E bueno, como agora están de volta aí en xira mundial e tal, pois por iso supoño que nun centro comercial de Jackson pois había unha Aí está. camisola de Ujú. Oasis, senón Esperando por Antón. sería case que imposible que iso ocorrese. Bueno, Oye, teremos que empezar a falar outra vez da Non banda da que preocuparse, estábamos falando, non? sí, sí, sí. Pero oye, pois non preocuparse, non antes de nada, preocuparse falando de que música, o dejar. o señor camiseta sí que nos vai llevar ao verdadeiro Oasis. Vale, ahí está. Sí, sí, ahora estaba Alex todo este rato esperando para. Bravo. Está esto. Que ti ríes moito do de Ataca, Ahí está. Ahí aquí está. Ataca con el de Ahí está, moi ben. Aí, esta foi a final Ataque de temporada, 68. que ten todavía esta etiqueta. Voltar a Europa. Voltar a Europa. Ostras. Poden ponerte incluso na camisola señor Pablo W. Ah, pues. Quero ver unha camisola túa con señor Pablo W. Bueno, eu teño unha bastante chula por outra parte. Enseño ahora. Pero É do Ourense, non do Celta. que che iba a decir, falando de música, moi ben o Celta outra vez na música. O tema ese de Jargueceta voltarei, non sei se producido ou semi, non sei. Ui, que cara me pon Mario Seijas, que no Lebowski non lle funciona. Porque a mí non me gustou. A mí non me É gustou. que non escoitei, non podo dicir. Bueno, o mismo que isto a- sí que é unha banda, hombre, isto é unha puta banda. O mismo que a Oliveira sí me gustou, pois esta canción non me gustou. E É o ti, que hai. Alex? A mí Oliveira sí que me gustou, esta non escoitei A ver, a ainda, min- pero escoita e a semana vindeira digo cho que penso. Ben, pareceme ben. A min es que todo o que teña a palabra celta gústame. É o exemplo que puxen cando porque a xente non é a única Leite que fai celta. coñas como Pablo que din, pero ti tes todo do Celta. Sí, es que a min venden no chino unha merda de perro e le poñen unha pegatina do Celta e eu a merco. Sabes? Entón, unha canción que di Celta. Antochos, caralla. Tamén vou decir unha cosa, a ver, a mí a Oliveira está moi por enriba de Voltarei, Uñas Cores un sentimento moi por enriba, Home, bueno, de que el Toy, a de 1923 tamén, o sea, hai moita, a de Celta Tesos tamén de que el Toy, pois non é das miñas favoritas do Celta, pero a ver, escúchase, di Celta e a canción é boa. O sea, E depois, carai, non volvo a facer ningún comentario para todos os musical. artistas do mundo que queren facer unha canción boa que teña a palabra celta e listo. Eso E xa está. se A mí- escoita, Ou que salga na a miña carátula, favorita unha merda de can co escudo do Celta. E xa está. Xa nos sirve tamén, non? E a conclusión que sacamos do novo tema de Jargueceta en colaboración co Celta. Moi ben.
Bueno, pues despois É desta que sou máis crítica clásico, musical. Pablo, a mí gusta máis a Que foliada. quede claro, tampouco quero comparar a canción con unha merda de can cunha pegatina do Celta. Tampouco era No, esa. iso quedou claro, iso quedou claro. Bueno, non sei cuánto de claro quedaría. Pero a foliada No, pero a foliada do Celta para min mellor, dinos a JDS min a Vinter foliada Roski. do Celta, para min é o clásico entre clásicos, mesmo fixen un Iso vídeo yo no Barcelona sobriño, de tío. análise literaria da foliada. E bueno, tiña o meu avó nunha cinta de casete, entón, pois, Ostras. evidentemente, iso non vai pasar. A ver, Tiñamos que facer un tier list de cancións do Celta. Quen vai ter estas novas cancións nunha fita de casete? Ninguén. Entón, pois, a foliada do Celta Pero ollo nun ten vinilo, ese toque que están volvendo. bueno, pode ser en vinilo, pero ten ese toque extra pois de nostalgia e de sentimento persoal que a min fai que a foliada do Celta pois sexa que ademais podo tocala así máis ou menos coa guitarra, entón pois, bueno, pois funciona mellor para min, pero a Oliveira magnífico tema, eu non estaba seguro, pero cando escoitei pareceume que foi maravillosa e a ver que me parece esta voltarei. Xa cho direi cando escoite. Bueno, volvemos, como decía Mario, a nosa banda armada. Si hai un líder que leva a escopeta ben cargada é o señor Borja Iglesias. Outro, co cual o señor Mario Seijas pódese colgar a medalla de ser defensor acérrimo incluso antes de que aterrizara de volta en Ourense, iba a decir. Ojalá meter un gol de Ourense estaría ben tamén. En Vigo, e aí estamos. Oye, non sei se miramos a clasificación de goleadores da Liga, creo que Mbappé leva 8, pero non sei a cuánto... É que claro, é que bueno. Independentemente de mirarnos nos demais, o nivel de Borja Iglesias creo que está por fin ao nivel, valga a redundancia, dun equipo que quere pelexar por estar en Europa. O sea, para min é un deses xogadores que, en primeiro lugar, que lle dan boa carta a Marco Garcés, si é que tuvo demasiada importancia na súa incorporación e non era algo prácticamente calcao, pero traer por 1,5 millón de euros a un dianteiro con coñecemento da categoría que aínda lle podes explotar 2-3 anos de moito nivel e que ademais pois xa se viu o ano pasado que cae completamente de pé en Vigo. O tema de Borja Iglesias creo que é que non diría a gran noticia da tempada, pero inmediatamente despois da gran noticia da tempada sí que colocaría o señor Borja Iglesias e creo, Antón, Mario e Alex, que de recibo é obligación falar de que temos un dianteiro que seguramente ten máis competencia do que tiña o ano pasado cun gran Paulo Durán, pero cun Dubicas inexistente ou directamente fora do equipo a mitad da tempada. E este ano chega Ferran Yudula, un dianteiro contrastado en Europa. Vale un diñeiro considerable. E con todo iso, pois é que eu creo que estamos vendo o mellor Borja Iglesias do Celta desde sempre. Lógicamente non da súa carreira, pero sí que, como digo, un dianteiro que está mostrando, en este caso sí, xa non só por nivel, sino por o propio carácter de levar un equipo que está pasando mal, pois a intentar pasar un pouquiño menos mal cos seus goles especialmente, e tamén con todo o que non son os seus goles. Eu sinto ser a nota discordante. Bueno, carallo, a ver. Para mí non hai ese troco de nivel. A diferencia é que agora está entrando todo o que tira. Pero eu... Si che parece pouco... Recordo o Iglesias do ano pasado que non marcaba ni ao arcoiris, pero o traballo que facía, o sea, para min sigue facendo. O ano pasado contra a Real Sociedade, na que a Gloria as leva Alfon polas asistencias e Pablo Durán polos 2 goles, o sea, o partidazo ese non... facía moito que non veía un partido desos calibres nun delanteiro. Entonces, para min as grandes noticias son Radu e Sotelo, porque para a min Borja Iglesias sinceramente agardaba este nivel. Eu polo único que alegro me das cifras es por ver a cara dos do Betis cando Borja Iglesias non servía ni para tomar polo cu, al final o levamos por 1 millón e o ves aí por enriba de Bacambú e de Cucho na lista de goleadores. Pero eu sinceramente eu agardaba este nivel.
igual non agardaba que na xornada 7 levara 4 goles, eso non, pero o xogo que dá e as facilidades que dá e o que o Borja pode aportar no campo, es que eu o vin o ano pasado independientemente de que entrasen ou non entrasen. Ao principio entraballe todo, logo estivo 5 meses que non entraba nada e logo terminou a liga moi ben. Pero para mí no nivel de Borja sempre foi moi bo. E para min o problema é ver a Borja só como un goleador, porque é moito máis ca iso, efectivamente. Entón, claro, se ademais de facer todo o que fai, pois agora está a marcar goles, pois aínda é mellor, non? Pero Borja, bueno, eu sempre falo ben de Borja, así que non me vou estender niso. Penso que, sen dúbida, é do mellor que o Celta tivo últimamente. Foi unha das grandes noticias saber que estaba de volta. Eu non tiña ningunha dúbida, e mesmo falei no moito con meu pai, de que ia voltar Borja dende o comezo de tempada. Iso estaba claro porque el quería voltar. Agardaron ata os últimos minutos, pero evidentemente eu tiña claro que non era que ia voltar en inverno, senón que comezarían de comezo porque el realmente quería comezar. Eu sou dos que pensan que xeralmente os xogadores rematan xogando onde queren xogar, e se ademais están nun lugar no que están contentos porque queren estar aí, mesmo dende un punto de vista psicolóxico e anímico, andar moitísimo máis. Pero estou moi de acordo co que di Alex, porque para min Borja Iglesias non é simplemente un goleador, é moito máis ca iso, é un home que aporta en moitas facetas diferentes. E se ademais marca, pois entón inda mellor, tendo en conta que polo de agora é o único que marca, que ese cuidado, por eso digo que lógicamente non sou un goleador, pero cando non entran os goles, a mellor forma de porse as espaldas o equipo pois é tirando unha faceta goleadora, que por outra parte é algo que creo que lle podemos pedir un dianteiro centro tamén. Ademais de todo o demais que fai. Por facer un paréntesis no de Antón, como os xogadores rematan xogando donde queren xogar, por eso hai dous que xa están co pasaporte tirando pa Vigo. Como? Dos que queren xogar aquí a toda costa. Ao tempo, non sei se en inverno, en verán. Como? Pero sí. A ver, un desarrollo. Un desarrollo por aí, porque esto de tirar a pedra esconder a mao, pasa en Salamanca, pero nos dos nomes que máis ilusión farían na maioría do celtismo. Mbappé? Pois iso, os dous por xogar aquí. E se a tempada non é destas, o sea, igual se estamos loitando por non descender, pois igual alárgase a cousa. Pero eu son moi optimista con ver de novo con esta camiseta dous xogadores. Moi optimista. Por tanto, Mbappé e Lamine Yamal, fichaxe de inverno para o Celta. Dixo outra vez. Inverno, que logo venen as facturitas. Non sei cando, en inverno, en verán, pero non va a tardar moito. Pero di algún nome máis. Non sei, eu que sei, algún que non gaña un puto partido na Premier League. Ou dous. Non vai por aí. Pero cóstame que non está moi contento aí no País das Libras. Pero como vai estar contento? Alma de Dios, como vai estar contento? A semana pasada meteu gol e outro que meteu 2 asistencias e un gol, creo que tamén. O sea, estamos falando Veiga, un é Gabri Veiga e outro é Denis Suárez. O 23. Brais Méndez. Bueno, carallo, bueno. Faime unha ilusión a mí, Brais Méndez. Mandámoslle un saludo. Mandámoslle un saludo a... E Manuel dixo que Brais xoga para os que saben de fútbol, non digo máis. Pablo, se non te gusta Brais Méndez, replanteate as cousas. Vale. E Manuel que vai a dar consellos a outro de ali en billetao. Falaba, hostia, eu non sabía que isto era así de dantesco. O equipo do señor Fer López, que lle fervía o cu por salir do Celta, 1 punto en 6 partidos. Colista hasta decir basta da Premier League. Crítico famoso aquí, non estamos tan mal. Non estamos tan mal, digo eu, así está. Al loro. Non estamos tan mal. Bueno, amigas, amigos, amigues, un melón que hai aquí, antes de nada, que o señor Hatalin
Hatarim no. Hatarim xa dixera os nomes todos. Brai Méndez e Gabri Veiga. Aí está. Brai Méndez metió na cartuja. Decíanos por aquí Quintanos. Atención. Pablo, ¿no crees que el Celta tiene el mal dentro? Muchos frentes abiertos dentro del vestuario, con muchos frentes abiertos, jugadores apartados, problemas de renovaciones. Es muy difícil compartir el día a día con gente que va a trabajar de mal ánimo. Recuerdo cuando Denis estaba apartado, se fue y el Celta arrancó, porque al final son compañeros y amigos y eso también es duro para los demás en cualquier trabajo. Creo que sí, pero non precisamente na actualidade. Eu vexo o Celta un ecosistema moi bo e moi blanco para medrar. Como un futbolista... Eu son das persoas máis alegres do vestuario. E non van amargados a adestrar. Pois mira. Eu creo que é unha realidade palpable en Vigo nos últimos anos. Ora ben, tanto este como o anterior, creo que non. E se non un xogador nun completo declive da súa carreira nun momento valle como é Borja Iglesias, non morrería por vir aquí. Nin outros tantos casos. Non sei, eu vexo xogadores xóvenes, ilusión. O vestuario non me consta que haya ningún mal rollo ni nada polo estilo. Claudio Giraldez sentou a Iago Aspas despois de que o sentara Rafa Benítez, creo que noutros términos, falábase de outra atmósfera en Vigo, e creo que xa é bastante ter a mau para sentar a Iago Aspas e que non se desmorona absolutamente nada. Eu nese aspecto, Quintáns, direiche que non sei como vestí, a min parece un pouco extremista porque creo que hai bo ambiente e que é un debate que ahora mismo en Vigo non está a orde do día. Se houvese algún reproche, algunha mala cara ou así, non vai ser nin por Eidú ni por Cervi. Eu tiraría máis por outros lados, outra xente que igual, como ti dis nos trocos de Iago, pois igual outra xente non se toma tan ben xogar ou non sei, pero Eidú e Cervi precisamente os que non contan non son, e Damián moito menos. Igual alguna mala cara, non sei. Non sei como se tomaría a Mingueza 3 suplencias consecutivas. Carallo, ahora falamos aquí. Pero por Eidú falamos co idioma da verdade. Non, vámonos quedar aí nese Óscar Mingueza. Creo que non foi o peor partido da historia de Óscar Mingueza, polo menos esta tempada no Celta. Aquí tamén Jatalín dice, decir claramente, Fran Beltrán 1 ou Mingueza outro. Bueno, cousas veredes. Xa digo que non me pareceu o peor partido de Mingueza. Creo que o volveu salvar destellos con balón, neste caso fronte ao Elche, pero creo que outra vez, pois, o tema da burra de Mingueza, non caer da burra de Mingueza, pois non é beneficioso para o Celta. Realmente entendo que o estado físico de Javi Rueda, a lesión de carreira, e un John El Abdelawi, que, bueno, creo que outra cousa, non se pode pedir moito máis, pois fan que realmente non sei se hai moitas opcións a que non xogue todo Mingueza, pero todo o que xoga Mingueza é unha mostra máis para decir que o seguinte partido ten que levar unha banqueta como un piano. Non sei qual é o motivo, non sei se é que a Claudio lle entra moito máis polo ollo que os demais, non sei se é por falta de relevo, non sei por qué, pero o tema Mingueza é outro melón que creo que xa tocamos varias veces e que a ver nese aspecto que comenta Alex como resultaría. Oye, antes de nada, saludamos a Luis Rial que está no chat aquí en YouTube, que xa o link antes, que nos saluda e que nos di, el jueves por fin vuelvo al templo, estreno o carné que todavía non pude ir este año a Baleidos. Oye, eu non teño ese carné. Onde está o meu carné? Eu paguei os 20 e pico euros, A ver se non me van deixar entrar o xoves. Dame los carnes del Celta. Este hostia. Vou quedar sin entrar. A ver, vamos a ver. Eu teño aquí na... Pois sí, porque na carta que manda o Celta pon que hai que entrar con iso porque o abono digital para os xoves non funciona, así que... Que dices? Sí, chama ao clube mañana mesmo porque o pon na carta, abono digital co da UEFA non, o sea, o carné é indispensable. Pois escoitemo, eso é unha chapuza. É como que o carné digital para iso non vale. Como non vai valer?
Pero pon na carta, espera. Me cago na mar, que sala. Bueno, esto é... Estou atónito. Claro, aquí non por nada de eso. Orgullo, ID... Oh, quedo fora. Todo ideas, Xa verás. Quedo... Todo ideas moi filosóficas, pero despois non podes entrar no partido. É que manda truco. Manda truco. Tú imagínate, tanta historia, no, facemos un abono bonito, non sei que, non sei cuánto. E de repente vas ali co carné, pero escoita, se isto é así, a mitad da xente queda fora. Pero esa peña non se entera desta película. Como que vai enterar a xente de que non pode... A ver. E que puña na carta? En la carta pon. Por certo, Orgullo. moito máis bonito que o propio, Y cito textualmente. A ver. Que nos fala Marián en persona. Querido abonado, o soño europeo xa está aquí. A banca Balaidos volverá a vibrar coas noites máxicas da Europa League e ti formarás parte delas dunha maneira moi especial. Xunto a esta carta recibes o teu carné especial de Europa, unha chave única para acceder aos partidos desta competición no noso estadio. Lembrámosche que este carné é válido exclusivamente para os encontros de Europa League e non sustitúe o teu abono habitual de Liga ou Copa. É imprescindible acceder co carné físico ao estadio nestes partidos, xa que a modalidade digital non está disponible nesta competición. Grazas por estar sempre ao noso lado, a banca Balaidos será unha vez máis un dos escenarios máis especiais do fútbol europeo. Sempre Celta. Así que, o tes o carné, ou me soltas 500 euros e deixote uno dos nenos. Pois escoita, como me planteo ali, ca miña camiseta de Orellana e o parche de Europa League de 2017, co meu QR, e non me dixen pasar porque non teño puto carne negro ese, pois vamos ter un problema. Bueno, vou ter un problema eu, pero non sei, que mo fagan ali. A ver, tú se vas ás oficinas de Balaidos e dis que perdiches o teu carné, fanche un ali, no momento. Bueno, pois que me fagan un. Non te chegou nunca o que pasou? Eu creo que non, igual está no buzón. Non sei cando chegaba esta historia, pero... Igual é combinar. Xa, pero igual estou aí que rajando de María Mourinho co carné no buzón. Pero non sei. Bueno, en fin, que haberá que trataría ese tema. Mario Sirges non acudirá ese xoves a Balaidos, non? No. Os xoves telos complicados? Ou é ese xoves en concreto? Dependendo das cousas que teña a nivel persoais entre Vilalba e aquí e cousas, pois neste inicio de tempada non vou a poder viaxar aos partidos seguramente ou a moitos deles. Entonces, pois bueno, tocarame esperar un pouco máis adiante e en canto esteña máis liberado de certas obligacións, pois habrá que baixar como ano pasado. Porque se Dios quiere non xogaremos solo 8 partidos de Europa League. Eu non sei como vedes vos ese tema, si queredes podemos falar un pouco do PAOK, pero a ver, hai que meter 8 equipos por debaixo. Son que, quantos son? 36. Oh. Malo será, non? O PAOK, o PAOK, que carallo o PAOK? Como vai o PAOK na liga? Vai pasar de fase de grupos. Pero vamos, apóstome aquí o que queiras. É que non pasar de fase de grupos sería un descalabro antológico, vamos. O PAOK. Carallo xoga no PAOK. Pelcas. Pero que con é Pelcas? Ioannidis, creo. Sí. É o que a pode liar. Basicamente. Pues como non la lié... Como dixeche? Ioannidis. Como non la lié Ioannidis, eu xa é mellor que non me chego o carné negro ese porque negro voume por eu. Mira, ten en conta que hai que deixar 12 equipos por debaixo de... Son 12 ou son 8? Hai 36... Son 36 e pasan os 24 primeiros. Pasan 24. Hostia, pois xa son máis, Entón, bueno, o que pasa é que eu o que penso é que todos os partidos van ser difíciles por diferentes razóns, pero sen dúbida para min o Stuttgart era o equipo máis complicado de todos os que estaban. Sí, estou de acordo. Cuidado o Lille. Cuidado o Lille. O Lille pode ser igual de complicado, pero non é o mismo xogar en Balaidos que xogar fora. Así que para min ou ir xogar o campo da Estrella Roja. Igual que se o Stuttgart ven a Vigo, nosotros imos ao campo do Lille, eu
coido que o Lille sería máis complicado. Pero sí, os 8 Escoita, partidos que temos con programados para min se vou con esta carne deixarame pasar. Pois igual sí. Igual esta cousa con, ¿no? Non hai que sair da zona rosa, da zona vermella. Vale. Hai que sair de aí, que eu parece que non, pero sigo moito a Udo. Xa pois. Non está a cousa. Non está a cousa empezando ben, pero bueno, escoita, tampouco estará empezando ben a cousa para o PAOK de Salónica cando o seu máximo goleador leva 2 goles. Vamos a ver. Clasificación. Bueno, están de terceiros. Pero por debaixo do AEK Atenas do señor Orbelín Pineda. Por lo tanto, un pufo absoluto. Levan 4 partidos sin gañar. Vamos a ver, non lle gañaron nin o Maccabi Tel Aviv, nin o Asteras Trípolis, que eu creo que aquí xogaba Piones isto, ou Madinda, ou non sei que carai xogaba aquí. Xogame que Madinda. Non, Madinda eu creo que era outro tamén con así amarelo e azul, non sei. Eu non sei quen esta puta tropa, pero como xa non gane. Un equipo formado por, a ver. Piones isto estaba con Hugo Mayo no Hugo Mayo. Pago. Vaya dous pés no por Ari, banco. Igual Hugo Mayo estaba en Ari. Igual era eso. Pavlenka. Este é o mítico Pavlenka do FIFA. Vamos a ver. Greg Taylor. Dejan Lovren. Pero este é un equipo de retirados. Tyson. Hostia, pero cuidado co PAOK. 37 anos Tyson. De feito Tyson. Este tío. O Ioannidis non está aí. Estou mirando eu tamén e non. Escoitame unha cousa. Este Tyson non xogou contra o Celta. Pero Tyson xa non está, ou si? Sí que está, Sí, agora Tyson que ten 30 anos. Non é o mismo Tyson, ó. Sí, o do Shakhtar. Que sí, que xogou. Mira, aquí está. O último partido que xogou en 2017 contra o Celta. Sí que, xa estou vendo a cara, sí. O mítico Tyson. Pero vello como os camiños, debe ter 37 anos. 37 anos. 37, la virgen. Sí. Isto é unha desgracia. Isto é un equipo de retirado. Pero por Dios bendito, como bueno, como é? Pavlenka, ¿cuántos anos ten Pavlenka? 33, ainda pensei que tiña máis. Guerrashvili, Greg Taylor, Baba, este do Chelsea que terá máis anos que un Bosque tamén. 31 anos. Bueno, este é un a jolliña e o talento hai que mirar para Constantelia só, que é así o máis está. Constantelia. O resto non sei. É moito no Feyenoord. E no Dinamo de Zagreb. A min isto Dede chega aquí e pon chego tarde, vexo vos moi tranquilos. Home, eu Dede direi boas noites que estou un pouco máis tranquilo desde que vexo a plantilla do PAOK, que isto Bataoulas con 97 número a espalda. Meite outro. Home, hai algún mítico está. Constantelias, aí está. Zivkovic, Tyson, Giacomakis. Bueno, isto é unha banda armada, tío. Isto que carallo é? Fedor Chalov, Despodov, búlgaro. Isto é unha banda armada. Pero mira que nome isto. Mira a dianteira. Zivkovic, Despodov, Chalov, Tyson, Giacomakis. Mira, a mí me parece... Isto non me digas que non parece unha banda búlgara de desocupación ou algo polo estilo, tío. Pero isto que... Parece película de Asterix e Obelix. Asterix e Obelix. Que todo terminaba en Akis. Chatsidis, Mitou, Verdos e Valde. Hostia, un Valde aquí español. A ver, onde naceu este tío? En Belingara. Bueno, igual non naceu en España. Ah, non, naceu en Senegal. Bueno, semi-español. Aquí pon a bandeira de España. E da canteira do PAOK. O nombre de Ioannidis, e claro, está no Sporting de Lisboa ahora. Mirando a plantilla do PAOK para facernos ilusións. Así estamos a estas horas da noite. Que vamos facer? De todos os xeitos, Pablo, eu penso que o Celta realmente aspira nesta fase de liguiña é a quedar nese segundo grupo, non? E para iso hai que gañar os partidos da casa, para iso hai que gañar o PAOK, sen dúbida, e hai que sacar algún resultado fora. Evidentemente, o partido do Stuttgart non foi un bo comezo, iso é evidente,
pero repito que o Stuttgart está por riba do Celta sen ningunha dúbida. Estou de acordo. Eu penso que o Celta Creo que sí. ten que priorizar a Liga, isto está clarísimo, e despois en Europa pois a gañar partidos como este partido fronte ao Pau, que é un equipo interesante de Grecia, pero que é un equipo que na casa tes que poder gañar se queres aspirar a quedar entre eses 24 equipos. É dicir, entre o 9 e o 24. Ajá. Tamén iso é así. Pero todos os partidos europeos son partidos complicados, tanto na casa como afora, pero entre un Stuttgart fora e un PAOK na casa, pois evidentemente o PAOK é moitísimo máis asequible. Que non quere dicir que despois non se vaya gañar o partido con seguridade. Iso non se sabe. Por certo, antes de nada, Xorxe Paz, boas noites. Pois vai haber movida cos carnés. A mí non me chegou. Non che digo eu que quedamos todos fora de Baleidos. Isto vai ser unha matraca tremenda. Como vai estar esa porta de animación que hai unhas colas tremendas sempre que o partido se ha empezado? Cando non empecen a ir ali os códigos QR e lle tires tú que explicar a xente que non vale. Que non... Isto é... Non sei se teño liña directa ou non, pero a min chegaronme os carnets 2 semanas antes do inicio de Liga. En a xornada 2 e 3 vin xente que aínda non lle chegou. E tú que pides 40 carnés ainda por riba. Que a ti a túa casa veñe un palé de carnés, porque tú cantos carnés pides? Pides de cada vez que pides 5. É que buzón, claro. A Ourense ainda non chegou a roda nin a electricidade. Entonces, claro, estamos Xorxe Paz e máis eu. E como non hai ave dende Vigo a Ourense, vamos a ver o partido en tribuna, pero no bar de enfrente, non na grada. Entón, está moi de coña, tío. Pero como que non se pode entrar co puto QR? Para que vale entonces o puto QR? Eu digo, Pablo, que pagas un especial en directo. Se podes entrar ou non entrar. Imagínate un Baleidos. É que me parece unha estupidez. Pero bueno, 50 euros para ver o Pau que en Río Baixo. Di aquí de que xa está facendo negocio cos pobres desgraciados que non temos carné. Bueno, cada un intenta ganar o pan como... A mí, por un módico precio, non importa que os nenos que ten colexio ao día seguinte vean o partido na casa. Pero iso... Neniña, descansar, que mañá... Setembro cos libros da escola, as matrículas e tal, fíxose moi longo, Sí. Oye, vin aí que en Galicia o custo medio dun rapaz son de 400 euros de gasto pos pais. Nada máis empezar o curso. Por neno. Pois na miña casa que tiren por enriba que... Máis de 400. Isto falaba incluso de que subía bastante co tema dos uniformes e tal e cual. Pero, hostia, uniformes? A min pareceme un Cristo. Uniformes? Pero en colexios públicos non hai uniformes, ou si? Non sei se nos concertados hai algún tipo de uniforme ou alguna cosa así. Non sei como vai a cosa. Eu vin de coste medio por alumno, en xeral. Pero parece unha barrabasada, 400 pavos por neno, este pobre home que ten 3, imagínate, entre pagar esos libros e pagar o carné do Celta, pero cuánto ten que cobrar este home a final de mes para soster esa familia, Dios mío querido, que cantidad de gasto. 200 euros de alquiler, teñen que comer tamén, é unha mala costumbre que tenemos nesta casa de ter 3 comidas ao día, sabes? Manda truco, a quen se lle ocurre, Bueno, hai outros... Hai outros recuperando o símil que fixo Alex hai tempos, que noutros continentes, bueno, non vamos recordar ese símil porque... Non vayas por ese camiño. Non podes. Pablo, desde logo, estás te metendo en eres é un xardín que non temos que pisar no día de hoxe. Para xardíns está aquí o señor Quintáns, que sigue co seu debate, vamos a ver. Esos non son los de esos son de las renovaciones, los apartados. No son solo Cervia y Du, también tenemos Villar, Vidal, Damián, etc. Hay jugadores que vinieron pensando ser titulares y que se dieron con Mr. Rotaciones como Brian o Ferran. Son muchos más de los que no sabemos. Yo veía más Unión el año pasado, solo hay que ver las celebraciones de la temporada pasada que lo llevó en volandas. Bueno, a celebraciones este ano non pudemos celebrar. Este ano non podemos celebrar. Claro, esa cuestión. Ferran é titular casi sempre. De feito, vi moitas críticas do celtismo de que Borja Iglesias só leva 3 titularidades. Entón, pode poñer mal para Brian? Pois sí, pero digo eu que en primeira división
o posto hai que gañárselo no campo e nos adestramentos. Falando de Brian, non sei se é menos locura o pufazo que le din nos meus pronósticos. Igual a xente xa vai un mes despois dicendo pois igual non iba moi desencaminado. Eu dinlle xogador da tempada. Xogador da tempada. Bueno, eu quería abrir melón, A ver, así de abramos, tal. abramos. Hai debate con Marcos Alonso ou non hai debate? Porque está, Non hai debate. pues para min está a un nivel paupérrimo. Sí, e cual é o debate? Precisamente once, hablando con Claro, Morrazo... Exactamente cual é o debate? Non sei, hai xente que non Marcos sei, que non lle Alonso dá ou Manu nin nada, Fernández? nin- Home, Pa- o a ver, debate pa min- que está pa no min Ludo Manu- ano pasado, está claro. Está claro. Para No, min Manu o de- Fernández ahora mismo está, o sea, para min é titularísimo, se o teño que poñer ahora. O debate nese sentido é que, claro, unha das diferenzas deste ano co ano pasado é que hai xogadores que xa non están que non teñen un recambio. Hai xogadores como, por exemplo, Iago Aspas, que ten un ano menos, perdón, un ano máis, un ano menos para retirarse. De quero vida, dicir. un ano menos de Pero un vida. ano menos. Un ano menos de vida, ten razón. Home, Benjamin Button, ¿no? Aquela película, no. Ten un ano máis e tampouco hai recambio para ese, Nin vai haber ese tipo nunca. de xogador. No, pero digo que un xogador como Fer López, por exemplo, que podía entrar aí e que podía pois comezar a crecer nese sentido, nesa parcela do xogo, pois xa non está. E despois hai xogadores que funcionaron moi ben o ano pasado e este ano, pois, por diferentes razóns non están dando o nivel, non? Algúns están mancados, outros pois están perdidos en combate. Entón, bueno, penso que para min ese é o debate. A diferenza, máis que unha diferenza de Claudio, que tamén, bueno, pois evidentemente os outros equipos neste fútbol moderno ultra tecnoloxizado pois xa coñecen máis ou menos como é Claudio, e iso tamén ten a súa importancia, pero máis que a iso, eu penso que é unha cuestión de falta de xogadores que estaban o ano pasado e despois doutros que o ano pasado estaban a un nivel superior ao que están agora, non? Neste comezo de tempada podría ser unha das lecturas, dentro do meu punto de vista. Está claro. Quitando o xenérico e volvendo ao que dixo Pablo, que pareceme interesante, e para min sigue hai debate, de Marcos Alonso, eu non creo, e máis falando de Claudio, que fai moitas rotacións, e un partido vai estar e outro non, eu non creo que o debate vaya por aí. Eu, como dicen, esta mesma noite estaba falando diso con Morrazo en WhatsApp, e o debate é, Morrazo mola máis. sabedes que a renovación de Marcos Alonso estaba encarrilada, por así decirlo. O debate se pode renovar a alguén que de momento, que non sabemos como vai ir, pero de momento está custa abajo, co que eu estou seguro que é un dos salarios top da plantilla. Aí Morrazo e eu coincidimos. Eu creo que a renovación de Marcos Alonso, mira que critiquei o ano pasado que o de Carreira e o de Alfo non estivese pechado moito antes, pero no caso de Marcos Alonso eu creo que hai que agardar a ver como vai a tempada, porque se agora hipotecaste con 2 anos máis cun salario alto con Marcos Alonso, liberarte dos salarios de Eidú, de Cervi, el de la moto, se vais meterlos en outro que non está rindendo, non lle veo moito sentido. Entón, para min, persoalmente, é unha renovación que pondría aí en doble fila, a agardar, e a ver como transcurren os feitos. Cambiou moito a película, É que de ter un gran Marcos Alonso a non, acompañado por un excelente Javi Rodríguez e un Karl Starfelt, a pasar a un Marcos Alonso co Joel de turno, o Carlos Domínguez de turno, Manu Fernández, que non é eso, Starfelt en o tempo que pode, os minutos que pode. O Celta perdeu bastantes puntos por esa defensa. É que non hai que olvidarse que si temos este debate de por que está así o Celta, en gran parte porque ainda non gañou un puto partido. E non gañou algún partido por algunha parede que lle fan dentro do área entre os propios centrais do Celta, algunha pifiada correndo para atrás. Bueno, son moitas cousas que eu creo que nos fan mirar lóxicamente a realidade de outra maneira. Quero decir con isto, de novo, porque parece que se nos olvida, que este baixón é unha mágoa
que nos chegue con todos xuntos a vez, a excepción de un Hugo Sotelo que parece que vai a inversa, pero que non é nada máis longe da realidade que o lóxico, normal, habitual en rapaces que agora de repente están xogando cada 3-4 días, que non ten nada que ver a primeira ref ca primeira división, como dixo un home moi sabio hai un par de anos. Non vayamos por ano, o ano pasado non houve tanta diferencia. O mal endémico é o porque todos os anos pasa o mesmo, todos os anos. Que somos moi frouxos nas áreas, que facemos moitas cosas ben, pero nas áreas, tanto defensivamente... Pero que estamos facendo menos cousa ben tamén. Para marcar un gol temos que chegar 20 veces para marcar 1 ou 2 goles. Entón, nas áreas non sei por qué, é o ADN do Celta, pero o Celta nas áreas perde todo o que consigue no resto do campo. Pero por eso sorprende que tendo un grandísimo porteiro e un grandísimo dianteiro, eu os males e os debes do Celta estou nos vendo en outras parcelas. Claro, porque só temos un dianteiro que marque goles. Bueno, quixeran moitos equipos en primeira división ter un dianteiro que marque goles. Pero entón apunto de novo a que o equipo non é exactamente o mesmo que o do ano pasado. Hai xogadores que non están e hai xogadores que están nunha situación na que non estaban o ano pasado. E ademais diso, pois claro, se contas todo iso e engades o que se fala das áreas, pois evidentemente o resultado é o que é. A min non me gusta como xoga este Celta. Non me gusta. O ano pasado gustábame, pero porque había xogadores que estaban ao seu máximo nivel, porque as cousas saían ben. A miña pregunta é, non che gusta o Celta como xoga, pero en que partido exactamente? Porque houve partidos moi diferentes, moi diferentes. Pero que vimos, o último que vimos foi a segunda parte en Elche, e eso me é unha boa pregunta, pero na meirande parte destes partidos, destes primeiros, e non conto do Stuttgart, estou falando da Liga. Na meirande parte dos partidos de Liga, o Celta xogou media parte. Iso que vexo eu. Pode ser xeralizado, pode estar xeneralizando e haberá partidos nos que non sexa así. Pero a meirande parte dos partidos, o Celta xogou media parte, dende o meu punto de vista. E ademais, non é só iso, é que é un equipo moi previsible. Prácticamente en todo o que fai. A que te refires? ¿Media parte ou unha parte? No, claro, unha parte, medio partido, quero dicir. 45 minutos, si, non 20. Houve partidos nos que o Celta tirou unha metade do partido, prácticamente. E despois, hai moitos partidos nos que o Celta sí fai cousas ben, porque cando ten o balón evidentemente sabe o que facer con el, pero despois ten uns erros clamorosos en defensa e en ataque moi poucos argumentos. E cando tes un equipo dese xeito, dese estilo, pois é difícil que as cousas saian mellor, tendo en conta ademais o que digo, que hai xogadores que non están e outros pois que non están ao nivel que estaban o ano pasado. Entón, non, a mí non me gusta como está a xogar o Celta. Paréceme os partidos desesperantes nalgúns momentos. Pregunto, é unha sensación, non? Pregunto, Chantón. Tamén é certo que di Pablo de que como non se gaña, pois entón hai máis ansiedade por gañar e tal igual. Iso tamén é certo. Pero a min non me está a gustar este comezo de tempada, e son partidos que a min como afeccionado, como xaleiro do Celta, desesperanme en moitos sentidos, que prácticamente semella que hai que entrar co balón na portería. Sí. Que prácticamente o que fai son centros e máis centros que ninguén remata, que poden tirar 14, 15 saques do curruncho que prácticamente dá igual, o outro equipo de non hai problema que estes non rematan. Bueno, pois non estou a dicir, dicindo isto non estou criticando a Claudio. O que estou dicindo é que vexo un equipo que non é o mesmo equipo neste comezo de tempada co do ano pasado por diferentes razóns. Pero, Antón, para mí, a ver, Alex, adiante. A mí a principal diferenza, sigo dicindo que son os resultados, porque hubo dous calamidades que son Elche e Stuttgart e un partido frouxo contra o Xetafe. Os demais Pero por que se dan os resultados, Alex, entón? Por que se dan os resultados? Pois precisamente polo de las áreas.
É un mal endémico para min do Celta. E o ano pasado tamén pasaba. Eu creo que non é ninguna locura. Se eu digo agora, os 5 mellores xogadores do ano pasado foron Borja Iglesias Alfon, Javi Rodríguez Starfelt e Marcos Alonso. Eu creo que Javi Rodríguez Starfelt e Marcos Alonso ninguén nos poñe en dúbida, verdade? No, Entre os 5 mellores da tempada pasada. Pode ser. Pero por iso Pode digo ser. que nesta tempada hai xogadores que o ano pasado Por estaban iso, ao 100% e agora non. Para que dos 5 mellores xogadores da tempada pasada 3 foran os centrais, mirade a cantidade de goles en contra que tivemos o ano pasado. Sí, sí. Eso. Os equipos pasou o ano pasado que foimos a Europa, pasa o anos dos descenso, sempre normalmente o 80% dos partidos temos ese control, merecemos moito máis, pero os equipos con Claudio, era con Benítez, era con Cardoso, era con Escribá, era con Mohamed, os equipos teñen que facer moi pouco para meterle gol ao Celta. Entón, Así é. pasaron centrais diferentes, desde Cabral Fontás a Edu Sergi Gómez, Murillo, o sea, pasaron centrais moi diferentes, non sei se va no ADN, pero é así. Eu creo, para min, salvo Xetafe, Elche e Stuttgart, se gañamos os demais partidos non pasa nada. Que pasa? Que solo marca Borja. Que pasa? Que se temos que chegar 10 veces a porta para marcar un gol, que é verdade, que falta moita máis mala leche, porque parecemos o Barça de Guardiola que ten que entrar con balón controlado hasta a portería. Se tirásemos máis, se fóramos máis efectivos antes que preciosistas, pois non sei. Eu son moi partidario de probar os porteiros e disparar de fora do área, o sea, moito máis disparos antes que chegadas, con peligro. Pero non sei, pero es que para min merecimos gañar todos os partidos salvo os 3 que dicen. No. Entón, para mí sí que é unha cousa de resultados, porque eu estou seguro que xogando os mesmos partidos que xogamos, se os 4 empates foran 4 victorias... No, carallo, bueno, está claro, sí. Alex, pero si ya Guaspas tuviera 20 anos, ou 25... Se de 5 empates, con 3 victorias e 2 empates exactamente co mismo xogo, na miña opinión, non houbera ninguna crítica, na miña opinión. Bueno, ninguna crítica non, porque, a ver, o fútbol é máis que resultados e, ademais, non podemos dicir, eu non estou de acordo en dicir que o Celta mereceu máis neses partidos que ti dis que mereceu máis. Para min, moitos dos resultados que se deron, deses uns que houbo, pois foron moi xustos. Foron moi xustos porque o Celta tampouco fixo como para gañar. Máis o Celta. Home, co Girona podemos decir que mereceu máis. Co Betis mereceu o xusto. Villarreal mereceu máis. Getafe mereceu moito menos. Mallorca O Mallorca sí que para mí. Elche para min foi un baño. A segunda parte do Elche, Rayo non creo que merecera. Non creo que merecera máis o Celta co Rayo Vallecano. Non sei onde poden estar os merecementos. Salvo final do partido, es que igual por xogo no, pero en Vallecas tivemos ocasións claras, o sea, ese man a man de a segunda parte era o 0-2, non sei. Pero o tema é, dices, a segunda parte tal, pero estivo nesas partes o equipo rival estivo moito mellor que o Celta, non? É que estivo igual co Celta. En Vallecas eu creo que sí. Pois está. Estivo igual, entonces en unha parte eres mellor, moito mellor ou que seña, na outra estás máis ou menos igual en ocasións, en xogo, en todo, pois na segunda parte merece a victoria. Para min, sí. Eu para min, o Mallorca que sí que pode ser un empate claro, para min, o resto tamén merecía ganar o Celta, para min. Pero bueno, a ver, encima o partido do Girona, por poñer algo, está claro. É dicir, o Girona tiña que acabar en goleada, joder. O sea, estamos falando dun porteiro de Gazzaniga que todas as jornadas tragou de tal e sacoulle ali unha mau a E sigue tragando. Eu non sei que lle deu ese partido. Bueno, pois que lle vas facer? Que lle vas facer, eso é. Bueno, pois remate que iba a puta escuadra. Vamos a voltar ao que podemos palpar. Vamos a voltar a máis rigurosa actualidade e empezo por Antón cos, por suposto, MVPs desta derrota en Elche que veremos si sacamos. A ver, MVPs, a ver,
eu non sei. Podemos saltar aos Pero MVPs, ¿no? O sea, non hai moito xa que decir. no, a ver, nese partido para min, sen ninguna dúbida, hai dous. Pois está, pois foi. E de feito, penso que aquí nos Estados Unidos deron a un deles como o MVP do partido. E que non foi o MVP do equipo que gañou o partido, precisamente, senón que foi Radu. Radu e Borja Iglesias, vamos, eu penso que tampouco... Pouco debate, creo que pouco debate na orde de primeiro e segundo. Nada, Radu, Borja Iglesias, o mesmo. É que non hai que decir nada máis. Pufos, non hai nada que decir, non hai que tontería. Pufos. Antón. Pois... Non é fácil, Que difícil, porque hai moitas opcións. Isto, claro, é a dicotomía de pasar unha xornada a outra e dicir, que pufo unha palabra que claro. No, deixo man a outro porque que teño moitos. Alex. Ose sería o término que dixen eu de pufazo. Pufazo, moi ben. O sea, eu creo que hai pufos e pufazos, sí. Para mí, es que, que te digo? Para mí, por nivel, polo nivel que amosaron e sabemos que teñen, Javi Rodríguez e Marcos Alonso. Pero es que como eles pode... Ostras. Non sei. Vas forte, Mario, tú que opinas? Para desatascar para min, pufos que non me gustaron nada, que creo que estiveron e tal. Bueno, un Marcos Alonso vou dar, estivo para mí moi baixo iso, estivo en defensa sobre todo a nivel... Eu creo que Marcos Alonso ten que ser, sí o sí. O sea, bastante mal. E o seguinte pufo estou entre Miguel Román e... Home, pobre Miguel. E Joel Lago. No, pero Miguel Román non me gustou nada, en xeral, no partido. É un rapaz que o dá todo, quer decir, a actitude súmalle un punto moi grande, pero que para mí non lle saiu nada, inda por riba, se ten unha ocasión que lanza as nubes, quer decir, cando eres futbolista profesional, sí, nunha ocasión tan tal, non digo que a marque, e digo así, porque nunha ocasión típica dele e tal, aínda que sexa clara, pero polo menos entre os tres paus ten que ir. E se non era gol de Borja, unha ocasión así. Si quere dar o pase, era gol de Borja. Que pasa? O tema é que pégalle aí, pero vamos. Bueno, un pouco de ansiedade. Pero quero dicir, igual, ¿no? en eso o menos. Para min en xeral o partido que fixo que non me gustou, a pesar de que de verdad que sí que digo que o dá todo, pero creo que bueno, que foi estivo desacertado en todo o partido para min. E Joel Lago, pues, porque tamén en plan faltas que foi ao medio campo, non sei, é como que creaba ansiedade, creaba mala colocación, non sei, a min pouco me gustou nada. Sí. Entonces non sei a cal dos dous darllo, sinceramente. Que compartan pufo, vía. Estou vendo a alineación, o 11, realmente hai moitos que podíamos sinalar, incluído Moriba, que tivo para mí un partido horrible tamén, pero Moriba non estivo ben, a verdad. Se quitamos a Radu e Borja Iglesias, os demais son pufos todos. Sí. Estamos a falar dos pufazos. Eu elexín a Marcos e a Javi por iso mismo, polo nivel que xa sabemos que teñen, pois os que menos mal, non sei, nun partido tan malo do equipo, eu non podería nombrar a Miguel Román, a Joel Lago, que está claro que non tiveron o seu mellor partido, pero se tantos xogadores do primeiro equipo están mal, pois aos dos máis novos señalar, para min non. Por iso, eu, aos que máis estatus teñen, por así decirlo, estou agora mirando, sabes, as notas, o único que aparece en vermello, mira a ver se falas con Sofascore, señor Pablo, pero o único xogador do plantel que aparece con vermello é o Álvarez. Está, xa o tuvo que decir, que barbaridade. A quen lle importa, pero o Sofascore quen é? Exactamente. De quen estamos falando, Sofascore? Quen lle importa Sofascore? Bueno, non sei, a verdade eu non sei con que quedarme. Eu creo que Marcos Alonso hai no que destacar unha vez máis. A partir de aí non me gusta como está encadrando a tempada e o Lago. Non é por señalar o rapaz, pero creo que dos que veñen de abaixo o que máis está costando. Repito esta ciudad como é o máis normal e o máis esperable do mundo.
Pero darlle un pufo o axeitado, non sei. Non sei. A mí non me gustou nada. Temos que falar de Iago tamén en algún momento. Veremos nesta canle un pufo a Hugo Álvarez de parte de señor Pablo algún día? Pode ser. Esta vez non creo. Eu vou elixir. Podría ser ou non? Podría ser. Eu vou elixir a Ilas Moriba. É máis posible un pufo de Pablo a Hugo Álvarez? Ou unha victoria de Ourense. Mío a Damián, de Mario Seijas a Borja Iglesias ou de Antón a... Bueno, Antón é máis imparcial, non sabería decir... No, Cual é o teu protegido, Antón? Ábrete connosco, cual é o teu protegido? Borja Iglesias é difícil que lle dea un pufo. Borja Iglesias é de Mario. Xa está collido. Difícil que lle dea un pufo a Borja Iglesias. E bueno, outro que a mí me gusta moito, que xeralmente sabe moi criticado, é Beltrán. Así que, bueno, podes tomarme con Beltrán. Como non xogou Beltrán, pois aquí non vou falar de Beltrán, pero eu elexiría a Ilax Moriba, non me gustou nada o seu partido. E despois Joel Lago a min desespérame como se desespera. É un desesperado, tes razón. Sí, que está continuamente protestando e tal. E bueno, penso que é algo que co tempo pois agardo que vaya mellorando nese sentido. Pero sí, Marcos Alonso tampouco estivo nada ben. Así que é difícil elixir. Entre Moriba, Marcos Alonso e Joel Lago eu estaría entre eses tres. Bueno, pues máis ou menos creo que podemos medio concordar. Tamén, se Dios quere, podemos ir cear os que ainda non ceamos. 1:20 da noite. Ten unha hora para chegar a casa ainda para cear, cuidado. Josus, unha hora. Como vir de Vigo. Mario Seijas, vámonos despedir, pero antes unha porra para o PAOK. Home, que llevamos, o sea, a estas alturas de semana tenemos que estar pensando no, pero PAOK que o seguinte partido tamén, non? O PAOK é o próximo, non? No, pero despois hai outro antes de ver. Faremos pospartido PAOK ou non? É unha boa pregunta. Claro, esa pregunta. O Benres podría ser un bo día para facer un pospartido de PAOK. Eu volvo así que comigo non contades. Eu volvo a traballar polas mañás, polo tanto... Eu traballo, pero estou libre xusto a esa hora. Bueno, vámoslo deixar no aire, e se non pegamos un toque ali unha videochamada a Mario Seijas en pleno Lebowski, ou donde sea. Pero bueno, vamos a nos centrar no PAOK, que estamos en Semana Europea de novo. Unha porra para ese partido, Mario Seijas. 4-1 para o Celta. Joder, golpe na mesa, independientemente do rival, golpe na mesa. 4-1. Goles 2 de Brian Zaragoza, xa que hai que soñar. Xa postos. Un de Ferran Lluglá e outro de Toto Berizo. E outro de Marcos Alonso. Hostia, faltouche de Damián, o quinto, a manita. Alex? Quero decir que se contou unha risa e non é mía calquer cousa. A miña muller eu respecto moito o de Mario Seijas, pero a miña muller está na liña de que todo con Brian Zaragoza xa dale... Se desespera, es que o temos todos os partidos enfrente. É que necesitamos que espabile. Necesitamos que espabile. Un doblete. Necesitamos que partido. Ella ve o programa e fala e ríese e tal, pero ahora está aquí e escoítase. No, pues inmediatamente Alex que diga unha porra. O sea, que está para rirse, está tamén para mollarse. Claro, xa que está aí que diga unha porra. Sí. Volta 2, PAOK 0. Home, pero gol de Jutgla e Iago Aspas. Falta de fallos dous. Pero eu digo che tamén que a señora que se ríe por aí polo fondo que diga súa porra. Venga, va, porra. Ala, lista. Hai que mollarse, rirse está moi ben, rirse da xente está moi ben, pero ahora vámonos pasando facturas. Claro. Como se chama, por certo, a túa muller? Alicia. Y el otro equipo que no me acuerdo que sí. 2-1. 2-1, bueno. De Iago y de Borja. Iago e Borja. Ben, gústame. E de momento o máis posible. Claro, vimos dun 4-1 con doblete Brian Zaragoza, pois non hai momento máis de rascar. Pero bueno, Marcos Alonso. Antón. E fíxate, digo che agora o resultado, pero fíxate que nese partido fronte ao Elche, o Celta gustoume tampouco que
non hai pufo para Mingueza porque deu un magnífico pase. Un Sí, magnífico pase. efectivamente. Destelliña de... Segundo, non hai pufo para Brian Zaragoza porque tentou facer cousas, non lle saiu absolutamente nada, pero a lo menos tentou facer algunha cousa. Intentou ¿no? facer algo. Entón, por iso, Estuvo non hai preto pufo de para facer Brian algo. Zaragoza. Moi ben. Bo Claro, diagnóstico. estivo aí, estivo preto. Sí, sí. Eu estou de acordo con Alicia, así que vou dar o 2-1 tamén. Porque o Celta é que non deixa o marcador a cero nunca, non é quen de deixar o marcador a cero, aunque estea a xogar moi ben Radu, estea nunha progresión excelente, pero por iso eu podría dicir 2-0, pero vou dicir 2-1 porque ese 0 vexo difícil realmente. Entón, 2-1, goles de Ferran Jutgla e outra vez de Borja Iglesias. Pois eu vou decir, para rematar as nosas porras, un 3-0. Vai meter Iago de penalti. Vai meter un gol. Está riendo tamén. Iso de 3-0. Vai meter un gol. Bueno, xa está ben da risita, me parece a min por esa casa. Tanta risita. Vou traela aquí para Tanta que risita. vea clara. Sí, porque a risita é moi ben, pero non damos a cara. Temos aí unha camiseta de Claudio en representación e ala, que se apañen os televidentes. Gol de Iago de penalti. Gol de Pablo Durán. E gol, por suposto, do Panda Borja Iglesias. Esos son... Ok. Pensei que ias dicir Hugo Álvarez, porque claro, todo é posible. No. Creo que non é un caso. Bueno, aparece nos momentos importantes, hai que decir. Aí está. Certo. Solo falta aparecer nesta canle. Algún día entrevistaremos a Hugo Álvarez para esta canle. Cal foi a última entrevista, non derradeiras, non última entrevista que fixeches na can? Non o sei, pero levo tempo detrás dun par delas e non hai maneira. Vou contar unha anécdota. Outro día recibo, en plena semana europea, recibo unha chamada que non collín de Claudio Bobí. Minutos despois recibo unha videochamada tamén de Claudio Bobí. Dáseme por coller a videochamada despois de tanta insistencia e aparecen dous bebés co pelo completamente alocado nunha cama, collendo o móvil do seu pai, que é Claudio Bobí, tocando teclas sin control e facendo unha videochamada a un Pablo Verdeal que esperaba que fora o propio Claudio Bobí dándolle unha entrevista. Pois non, eran as fillas de Claudio Bobí. Pois aí está. Querían entrevistar. Claro, querían elas a entrevista, non o propio Bobí. Exactamente. Pois mira, pois aí hai, a ver se se ve, aí hai unhas cuantas chamadas que parecía unha insistencia por facer cuanto antes unha entrevista, pero o meu gozo non pozo. Pablo estaba a pensar as preguntas, estaba aí pensando que seguiremos intentando, aínda que os bebés estén máis por a labor que o propio Bobí. Luis Rial ten falar cos bebés, a ver se os bebés convencen. Exactamente, creo que hai que ter enchufe por algún lado desos. O propio Luis Rial sube a posta e di bloquea Bobí. Home, tampouco un despiste teno calquera, un despiste co teléfono e tamén cun pase que tiña que ser un tiro. Bueno, un despiste teno calquera. Ollo que aparece Israel cun 3-0, a favor do Celta. Bueno, ben, xa hai dous que pensan o mesmo, non? Efectivamente, aí estamos. Azrael e eu completamente subidos ao barco do 3-0, punto de inflexión. Non creo que atine aquí, tampouco. E ti tampouco. Como? Que non atinades no Big Wenger, así que o 3-0 o descarto completamente. Alex, levo non sei cuántas xornadas en negativo, macho, e nunca me acordo de vender. E teño a Radu e a Borja Iglesias. E veña notificaciones de goles de Borja Iglesias. Digo, si me da igual, si non puntúo, como me está contando, tío? É unha puta desgracia, macho. Fixeronme xa un par de ofertas e tal, pero non, eu non vendo. Eu estou contento con o meu Borja Iglesias facendo puntos, inda que non valga para nada. Entón, pues bueno, aí estamos neso. Aí está. A ver se anímase agora na Copa, porque aí está, gol de Borja Iglesias. Está aínda facendo o equipo. É que coa mudanza estou totalmente acabado. Mudamos o día 14,
Bueno, pois estou entre caixas, non caixas, xa non sei que roupa teño, xa non sei prácticamente nada. Pero bueno, a partir do día 14 de outubro estarei un pouco máis tranquilo. Aí está. E 30, señor Mario, 30 puntos esta cando- xornada, pero nada. 6 de É Borja, moi feo que 7 de todos Radu. os membros desta calde menos Mario Seijas estean xogando. Bueno, o que é Ten moi que animarse moi e feo, demostrar as habilidades como adestrador e como manager. o que é moi feo, Alex, direi, é Máis que o complicado, máis teu quebraderos de cabeza, non gracias. ese é o problema. O que é unha vergonza, Alex, é que un ano máis o teu irmão sexa un completo especulador cos xogadores, como se dun arrendador en Madrid se tratara, comprando e vendendo 50.000 xogadores toda a xornada. Digo, pero este tío, que carallo, pero si ten 20 millóns de deuda e empeza a xornada e ten cero. Vendeu a 15 xogadores, comprou 17, subiu o precio como lle deu a gana. Un especulador, É que é impresionante. De repente vou eu fichar a non sei que, e ficha Moel, ficha Mbappé, e ficha 4 máis. E digo, pero este tío, onde saca o diñeiro? Bueno, en fin, hai que xogar con outra mentalidad, porque senón nos comen as papas. Mario, que che aproveito o sono, que falta nos fai, macho, falta nos fai. Nada, irse.com, que teño fame tamén. Irise.com, moi ben, pois Antón, querido, boa viaxe a Modiño, grazas por pasarte. Métome no coche 50 millas, unha arriba e unha abaixo, e estou de volta na casa a descansar un pouco, que foi un día longo na universidade aquí dando as clases, preparando exames e cousas así, pero, bueno, sempre hai un oco, un anaco aí para pasar e conversar con vosco. Moitas grazas a la Celta e a Polo Pauk. Polo Pauk. 8 millas, boa película. Alex e compañía na sombra. Boas noites e que descansen. Moitas grazas. Forza UD. Forza Celta, sobre todo aquí. Este non se discute. Sí, señor. Bueno, pero Alex, tranquilo, é broma, é broma. No, pero digo, se a túa muller acerta, que eu tamén acertaría nese caso, ten que polo menos pasar por aí e saudar na vindeira, non? Eso. Que veña a falar galego. Aí está. Ou non, pero que saúde. Non se anima hai que animarse. Eu tirei para a piscina sábado e facer un ano. Sí, señor, aí está o tío, Sin vergoña. Aí está o tío, sí, sin vergoña é bastante, además. Moi ben, melloracho moito, verdad. É o mellor xeito de mellorar, é falar, sempre digo aos alumnos, non? Se tedes a oportunidade de español na rúa. O vacío, porque Alison tamén fala galego e tal, e cando quere falar castelán, non, en galego, en galego. E quere falar, en galego, e non deixamos, non falamos con ela. Está radicalizado. Algo se escoita por aí ao fondo. É que traballa nun hotel e di que entre o galego, o portugués, o inglés e tal, como vayanlle 5 idiomas ao día, pois... Os idiomas son fermosos, entón hai que saber cuanto máis mellor. Sería a única da familia que falta por meterse tamén nos directos, porque os outros 3 están completamente radicalizados con esta canle. É certo que teñen a limitación non da cárcel, sino do colexio, que é algo que outros grupos ultras, pois, é outro tipo. Pero bueno. Se algún venres facemos previa da Europa League, aquí ten seus 10 ou 15 minutos. Previa da Europa League un venres estará un pouco complicado, pero podemos facer Podemos facer e faremos. Xa dixo que antes que xogaba media parte, non, medio partido. Non, sí que estamos de media parte na cama xa. Bueno, boas noites, que nos vemos noutra, que é un gusto falar con vos, que a familia sigue con todos os seus membros aquí ao pé do carón. O pé do carón, que dixen? O pé do cañón. A carón do canón, non? A carón do... Bueno. A carón do canón que non está moi ben, non, pero bueno. Boas noites. Pablo, non son horas de falar de membros agora. No, para nada. A non ser que algún se quera facer membro no chat. Cuidado, que para eso sempre hai... Nesa acepción da palabra está ben. Exactamente. Bueno, queridos, vémonos na próxima. Chao, a la Celta e a Porta. Sempre Celta. Chao.
Ai, Dios mío, que fenómeno, non ganamos un puto partido, pero rimos un rato, polo menos, que dá gusto. Hai que rir, nesta vida hai que rir, porque si non, non queda nada. Ten cuidado con el delfín, el arpón clavado en el costado. Lo bueno es que aunque perdamos, siga habiendo albariño. Bueno, aquí cada un chega unha hora que ¿qué dice do albariño? A Israel que aparece por aquí para... Bueno, vivo viño, vivo viño. Vamos Celta, ahora a centrarse en los siguientes partidos. A la Celta, moi ben Yolanda, moi bendito, joder. Bueno amigos, a la Celta, Forza Ourense, hai que levantarse. O xoves volve a Europa League a Balaídos. Estou contento, estou feliz, estou ilusionado e estou a espera de que me chegue o carné, porque senón ainda quedo fora. Chega a Europa League a Balaídos, pero non chego eu. Bueno, estamos amigos do directo, amigos do diferido, que si chegan hasta aquí, que nos deixen unha porra po partido, xa postos. A la Celta, vémonos na próxima. Un bico boas noites e feliz semana, que xa estamos en martes, queda menos, entramos en outubro.